Sí. Ben, boa tarde a todos. Moitas grazas pola presenza nunha tarde que promete ser preciosa, como xa é aí pola parte de fora. Benvidos a esta xornada que titulamos Igrexa e Lingua da Transición no centenario de Alfonso Zulueta. A verdade é que na vida dos máis vellos que estamos aquí abríronse varios momentos de esperanza nesta relación entre a Igrexa e a lingua e a cultura do país. Uns xa máis andados e outros menos andados como a min, pero xa nacera e xa tiña uso de razón, como se decía naquilo, xa fixera a primeira comunión, por tanto, algún de uso de razón tiña. Abría ese momento de esperanza co Vaticano II, porque falaba da liturxia nas linguas vernáculas. Logo resulta que a decepción veu cando a lingua vernácula nosa non era o galego, sei que, senón que era outra. Pero había movementos que xa viñan desde antes traballando neste sentido, pulando a posibilidade dunha liturxia en galego. Había aqueles intentos un tanto illados, pero moi esperanzadores. Eu recordo na miña Pontevedra, pois estaban os franciscanos que facían a misa de 11:30 en galego, e alá íamos a misa de 11:30 en galego dos franciscanos, non nas parroquias, debo decilo, non? Ainda tardaron un pouco máis en dar entrado. Que dicir que había aquel momento, non, que estaba en relación co Vaticano II, que foi un pouco unha frustración, francamente, non? E logo, veu outro momento, por non citar máis, veu outro momento de grande esperanza coa recuperación dos dereitos, non? Entre os dereitos que recuperamos na fin do franquismo estaban tamén os dereitos lingüísticos e culturais, non? E daquela, pois, efectivamente, xa tamén viñan desde o franquismo avanzando movementos cristiáns, no que estabades algúns dos que estades aquí, outros non tiñades a idade para tanto, pero que tamén facían prever que podía chegar ese momento, e tamén, aínda que algunhas iniciativas prosperaron, outras foron condenadas ao fracaso, de tal maneira que xa iniciada a democracia aínda seguía habendo movementos cristiáns e tamén con axudas que non eran propiamente dos movementos cristiáns, sino da sociedade no seu conxunto, que intentaban que, por fin, se foran cumprindo algunhas das etapas, acadando algúns dos resultados, etc. Aí estaba a traducción da Biblia, aí estaba a traducción do misal, aí estaban moitas outras iniciativas que se foron levando dun lado e de outro, non? E hoxe temos esta xuntanza aquí, de arredor deste tema. Decimos que é en homenaxe a Zulueta, porque, claro, Zulueta está de centenario este ano, non? A principios de maio cumpre o centenario de Zulueta, que foi o noso presidente, pero que foi tamén a cabeceira de moitas outras iniciativas, fundacións, proxectos, etc., neste país. E ele era, todos o sabedes, ele era un home de profundas conviccións religiosas cristiáns, tanto el como María Teresa. Por tanto, ele encabezou moitas das iniciativas, ou participou en moitas das iniciativas da que eu falaba antes, e pareceu-nos que este era un bo tema para renderlle homenaxe. É un tema que nunca estivo ausente das tarefas anuais do Consello da Cultura Galega, que, como sabedes, cumpriu 40 anos o ano pasado, non? Quero lembrar aquí, por poñer só o acento sobre algúns fitos, moi poucos, escollín, pois no ano 87 publicamos aquel volume daquela serie laranxa que tiñamos, que era a Igrexa e Lingua Galega que fixo Ferro Rival. 2 anos despois, aquela Igrexa en Galicia que fixo Daniel López Muñoz. Pouco tempo despois, Filgueira, sendo xa presidente Filgueira, creo eu, creou unha especie de comisión, de comité, que durante xornadas sucesivas foi facendo un documento que el prevía que era un documento importante sobre como eles vían que debía comportarse a Igrexa Galega no seu conxunto con relación á lingua e á liturxia. Pero non só na liturxia, senón
a Igrexa Galega, o uso da lingua na Igrexa Galega, e que ele pretendía entregarlle en man ao arcebispo, pero Filgueira morreu antes de poder entregarlo en man. Eu rescatarei ese documento e farei-o chegar. Creo que Ferro en algún momento o entregou, porque ele actuaba como secretario daquela comisión, pero eu farei-o chegar, porque, bueno, como mínimo, aparte de que probablemente as reivindicacións sigan sendo as mesmas, son moi parecidas, por tanto, seguirá tendo unha gran parte da actualidade, polo menos ese documento histórico promovido por eles e no que traballaron durante moito tempo debería constar, non? Quer dizer que con eses tres fitos que xa pertencen ao pasado, antes de que Zulueta fose presidente, creo que está encamiñado que este é un tema que o Consello sempre lle ocupou parte do seu tempo, tamén das súas preocupacións. Encargamos a Silvestre, que hasta hai uns días, semanas, era o noso secretario da Executiva e secretario do Consello da Cultura, que coordinase esta sesión de hoxe, sabendo que no momento que se fora a producir, el xa non sería o secretario do Consello da Cultura Galega, porque nós temos un regulamento que marca períodos que son absolutamente imposibles de ultrapasar. Pero el ofreceuse con moito gusto, tamén pola súa vinculación con Zulueta, cos movementos nos que el participou, a parte de que o Consello da Cultura coordinalo, por lo tanto, non vou entrar polo miúdo na sesión que imos seguir hoxe, porque a ele corresponde con maior autoridade que a min. Só quero agradecer a presenza de todos de novo, agradecer a presenza do arcebispo do Deán de maneira moi especial, creo que todos coincidirán comigo niso, por suposto de todos os participantes que aceptaron sen dubidar o noso convite para estar aquí hoxe. Non están todos os protagonistas, por desgraza, moitos dos protagonistas xa non están connosco. Imos alcanzando unhas idades que só algúns privilexiados seguen estando aquí. Por facer mención polo pasamento tan recente, nós tiñamos pensado que sen Gracia xa non pode estar connosco e poña como exemplo saudoso de outras persoas que tiñan que estar aquí connosco acompañándonos ou na mesa ou no público e que xa non poden estar, pero están na nosa memoria. E tamén a xornada de hoxe é unha homenaxe á memoria de todos eles. Doi a palabra a Silvestre. Grazas, presidenta. Boa tarde. Grazas a todos por estar aquí, ao Consello da Cultura por encomendarme a coordinación desta xornada, o persoal de actividades do Consello que se involucrou na preparación, a Teresa e a Bea que levan a cuestión técnica disto para que, aparte dos que estamos aquí, os que prefiren velo na pantalla do ordenador na súa casa o poidan facer en directo. Ben, e ademais, encántame que sexa este día porque así teño ocasión para desexarvos bo día do libro. Ben, a raíz do revulsivo que supuxo o Concilio Vaticano II, producíronse na Igrexa unha serie de movementos, algúns deles foron quedando polo camiño e outros chegaron ao día de hoxe. Xa falou a presidenta de que este tema interesou de sempre o Consello da Cultura Galega, as publicacións que están aí, que están en internet tamén para podelas consultar, as dúas que ela citou, vou engadir unha terceira tamén de Daniel López, que é o da receptividade. No, de García, de Bernardo, como se chama? García Cendán, a receptividade do galego na liturxia. É dicir que hai unhas publicacións do Consello que se poden consultar, descargar en internet, que son moi ilustrativas de todo isto. Nós, para afrontar isto,
non imos estudiar o proceso, senón que nos imos fixar en 4 aspectos concretos que ocurren nese período. O primeiro deles é a traducción da Biblia ao galego, concretamente a traducción que acabou publicando a editorial SEP e que ten, digamos, de particular o feito de que é unha traducción feita a partir das linguas orixinais dos textos bíblicos, do hebreo, do arameo e do grego. Logo, falaremos tamén dos movementos, podemos chamar comprometidos coa galeguización da Igrexa. Poñemos como exemplo que son os coloquios de parroquias, as romases, unha serie de movementos, algúns siguen en activo, outros xa non. Destes movementos, algúns son propios, digamos, de Galicia, outros son movementos internacionais, como é o caso dos coloquios, que se chaman propiamente coloquios europeos de parroquias, non coloquios galegos de parroquias, senón coloquios europeos. Pode parecer, temos a idea, eu particularmente teñoa, de que este tipo de movementos non foi sempre ben emparellado coa Igrexa, chamémoslle institucional, coa xerarquía, non? Sin embargo, hai tamén un elemento que é propiamente desenvolvido, levado a cabo pola Igrexa institucional, pola xerarquía, que é o Concilio Pastoral de Galicia. O Concilio Pastoral de Galicia tamén ten unha serie de conclusións sobre a lingua que é importante coñecer e trataremos dese tema. E, finalmente, hai outra criatura que naceu nese período, pero que botou raíz e se fixo árbore grande, como di a parábola, que foi a revista Encrucillada. Ben, estes temas son os que nos van centrar no desenvolvemento destas próximas horas. Con todos estes movementos, con algúns deles, Alfonso Zulueta tivo unha vinculación moi estreita, de maneira moi particular, co tema da traducción da Biblia, onde el foi, sin ninguna dúbida, o grande animador do equipo, e cando falo do equipo non falo só do equipo de tradutores, senón de todo a xente que participou para que ese proxecto puidese sair adiante. Ben, nesto nos imos meter. Contamos con iso, coas aportacións moi xenerosas de Xosé Fernández Lago, que nos falará do tema da Biblia, Lois Ferradás, que nos falará dos movementos cun título de Coloquios e Romaxes, que é moi reduccionista, pero, bueno, vai a cousa por aí, Pilar Huerz, que nos falará do Concilio Pastoral de Galicia, e Andrés Torres, que nos fala da revista Encrucillada. Ben, pasamos ao primeiro punto, que é o da traducción da Biblia. Chamamos a mesa a Xosé Fernández Lago, que vai ocupar o meu lugar. Por favor. Sí, tengo que... Tu chico xa está aí. A miña presentación, sí. Boa tarde. Empezo falando. Sí. Bueno, imos tratar o tema da Biblia desde dúas perspectivas. Primeiramente falarei eu sobre co título de O desafío da traducción da Biblia desde unha perspectiva, digamos, estrictamente editorial. E logo
Xosé Lago, Xosé Fernández Lago, para nós é sempre Pepe Lago. Pepe Lago, falará desde a perspectiva de biblista, do tema da traducción, pero desde a súa perspectiva de biblista. Ben, comenzo eu, polo tanto, con este tema do desafío da traducción da Biblia. A editorial SEP ten entre as súas finalidades a edición, venda e difusión de libros, revistas e outras publicacións de carácter relixioso, social e económico. A promoción de toda clase de traducións, estudos e traballos complementarios ou auxiliares das actividades antes citadas. Ben, de feito, digo aí de carácter social e económico, ben, SEP nos seus comezos publicou libros de tipo económico e social, logo conforme as editoras generalistas se foron metendo neses campos, SEP foi deixando e centrouse no libro de carácter relixioso. Na primeira etapa de SEP, co liderado de Xaime Isla, e tamén coa súa presidencia, a publicación de textos de textos bíblicos foi sempre unha prioridade. De feito, é tanto así que, téndose constituído SEP o 15 de decembro do 1966, sen embargo, SEP ten unha prehistoria de publicacións porque o seu primeiro libro publícase no ano 65. Un ano antes, publícase co seu logo, co logo de SEP, editado por Editorial SEP nas edicións do Adro. Previamente, incluso a esta publicación, a xente de SEP, que aínda non estaba constituída en sociedade anónima, tiña participado dunha maneira moi activa na campaña a prol da aprobación do galego como lingua litúrxica. Este pequeno libro, que é a Palabra de Deus, Evanxelios, é a traducción dos 4 evanxeos que fixeron Xosé Morente Torres e Manuel Espiña Camallo. É un libro que está traducido dende o grego, onde Morente traduce os 3 evanxeos sinópticos e Espiña traduce o Evanxeo de San Xoán. Este libro leva a autorización para imprimirse do cardeal Quiroga do 6 de novembro do 65 e tamén unha nota que xa é do 6 de agosto de Francisco Vales Villamarín, que é secretario da Real Academia Galega naquel momento, no que dá conta de que os tradutores solicitaron ditame lingüístico á Academia sobre a traducción dos evanxeos, e ese ditame foi emitido polos académicos Enrique Chao Espiña, Ricardo Carballo Calero e Aníbal Otero Álvarez. No colofón, cítase como data de remate de edición o 24 de Nadal do ano santo compostelano de 1965. Ben, este é o primeiro libro editado por SEP na súa prehistoria como editorial e que vai facer 60 anos para o ano que ven, que veremos como conmemoramos esta edición. Xa no ano 67, constituída xa a editorial, faixe unha edición dos Salmos en traducción de Estravís, que ven confirmar como a edición dos textos bíblicos era unha prioridade para a editorial. Pero é a partir de 1973 cando SEP formula o que é, dunha maneira decidida, o que é a traducción da Biblia. Non ir publicando libros soltos, senón publicar a Biblia íntegra.
Antes de dar este paso, prodúcense en SEP uns movementos que é importante sinalar. Como é, primeiro, no 1970 incorpórase Quico Domínguez á editorial. Quico Domínguez fora alumno de Xaime Isla na Escola de Peritos de Vigo. Antes de irse para Bilbao a estudiar enxeñería, fora alumno de Xaime Isla en Vigo. Cando volveu para Vigo para traballar xa como enxeñeiro, entón púxose en contacto con Xaime e dai veu a súa incorporación a SEP. No ano 1971 incorpórase Alfonso Zulueta. Alfonso Zulueta estaba de notario en Marín, estaba tendo unha actividade cultural moi importante en Pontevedra, no Cineclub, no Ateneo, tal, unha persoa xa recoñecida no campo cultural, e foron os Fontenla Pais, Xosé Luís Fontenla Méndez e Fontenla Fillo, Xosé Luís Fontenla Rodríguez, os que falaron con Zulueta e foron os que fixeron por incorporalo a SEP. E tamén, no 71, dase un cambio na presidencia de SEP, deixa a presidencia Xaime Isla e collea Domingo Fernández del Riego, que estivo na presidencia moi pouco tempo, pero foi ese período no que se produciron cambios. Ben, xa no ano 1972 faise dous cambios decisivos, que son que Alfonso Zulueta pasa a ser presidente e Quico Domínguez entra como director xerente. A partir de aí, no 1973, é cando se toma o acordo en firme da tradución da Biblia dende as linguas orixinais. Todo o mundo era consciente de que era un desafío realmente, si non imposible, si moi difícil para unha microeditorial como era e como é SEP. Pero, bueno, plantexouse ese desafío, primeiramente, en febreiro do 73, valoráronse unhas opcións máis factibles, como eran a publicación da traducción que estaba facendo naquel momento da Vulgata ao galego Manuel Casado Nieto. Entón valorouse a posibilidade de publicar esa traducción. E logo tamén se valorou unha segunda posibilidade, que era facer a traducción dende unha lingua moderna, concretamente dende unha traducción que se consideraba que era boa do francés. Facer a traducción do francés ao galego. Ben, estas opcións máis doadas desde o punto de vista da súa realización foron desestimadas e, finalmente, optouse pola traducción desde as linguas orixinais. Esta decisión da traducción desde as linguas orixinais non consta o día concreto que se tomou esa decisión, non consta nos libros de actas de SEP que eu revisei para isto, pero consta na memoria e nos cadernos de apuntamentos de Quico Domínguez. Entón, esa decisión tomouse nunha reunión en Vigo, nun local que tiña o Padre Seixas, e ali estaban, polo menos, Zulueta, Quico Domínguez, Domingo Fernández del Riego, o Padre Seixas, e posiblemente Xaime Isla e Xosé Luís Fontenla Méndez. Aí xa se planteou de maneira decidida a traducción dende as linguas orixinais. Curiosamente, a persoa
que puña máis reparos para tomar esa decisión era o padre Seixas, non? Unha persoa que non é nada sospeitosa de falta de entusiasmo ou de ter medo a tomar decisións arriscadas. Evidentemente, porque era o que tiña máis reticencias para unha medida dese tipo. Era o único clérigo do grupo e, polo tanto, era o que tiña máis coñecementos, aínda que el non fose especialista, era o que se facía unha idea máis exacta de cal era o traballo que esperaba. Os demais, ao mellor, non tiñan unha idea moi concreta, pero el, facíase unha idea máis exacta do reto que era eso. E entón, puxo as súas dificultades, ao final a cousa saiu adiante e coa sorna, co humor que el tiña, conta Kiko, que ao final lle dixo, non recordo as palabras exactas, pero algo así como eso que está aí posto, que é Kiko, se o conseguimos, poñémosche unha estatua na Alameda. Ben, efectivamente, conseguiuse. Esta medida que foi tomada nunha xuntanza máis reducida en Vigo foi levada a un consello de administración que se celebrou xa en novembro en Santiago. Nese consello de administración xa o presidente, que era Zulueta, xa falou de que se ia levar adiante o proxecto de traducción da Biblia desde as linguas orixinais, que estaría feito por un equipo de especialistas que contaba co apoio do arcebispo de Santiago, que naquel momento acababa de tomar posesión, había moi pouco, Monseñor Suquía, e que nese primeiro momento o equipo estaba coordinado por Andrés Torres Queiroga. Ben, na acta dese consello, o secretario, que era Xosé Luís Fontenla Rodríguez, con pena, digamos, lido desde hoxe, non recolle exactamente o acordo como me gustaría a min que estivese recollido, non? Porque non recolle expresamente que esa traducción estaría feita desde as linguas orixinais e tal, pero, evidentemente, cando Zulueta fala de que é un proxecto realizado por especialistas co apoio do arcebispo e tal, era ese proxecto do que se falara en Vigo moi pouquiño antes. Hai outro acordo nese Consello de Administración, que é o feito de que a proposta do doctor Agustín Sisto Seco tómase a decisión de nomear unha xunta ou unha comisión mellor económica para ir buscando a maneira de financiar todo este proceso. Evidentemente, cando se toma a decisión de nomear unha xunta económica é porque o proceso xa está completamente en marcha. Ben, diréis, para que se quería diñeiro se realmente todo o mundo traballaba, ou casi todo o mundo traballaba de balde? Bueno, porque sempre hai gastos de múltiples tipos e tamén había que ir facendo un peto para a edición da Biblia. Gastos que hoxe en día son quizáis bastante impensables, non? Algúns dos traductores entregaban os materiais en manuscrito. Entendo que Andrés e máis Pepe non, que o entregarían á máquina. Pero había traductores que entregaban os materiais en manuscritos, que había, e non sempre cunha caligrafía perfectamente lexible, que había que mecanografar
o que daba lugar a unhas complicacións tremendas, porque non sempre o mecanografado era posible facelo perfectamente ben. Entón, o traductor tiña que volver a corrixir o mecanografado e tal, e logo o mecanografado pasábase a imprenta, que de novo había que volver a teclear no ordenador, porque daquela xa as imprentas tiñan ordenador, había que volver a teclear de novo, porque non se pasábase o mecanografado, non se lle pasaba nunha memoria digital. No? Entón, todo iso era fonte de complicacións, de erros, de tal que, bueno, Pepe falará que na primeira edición da Biblia se acaban atopando facilmente, non? Ese tipo de cousas. Ben, quero citar, porque me parece importante, a historia está feita por persoas e moitas veces simplemente con decir uns cuantos nomes xa nos facemos unha idea do que pasou. As persoas que estaban nese Consello de Administración no que se tomou a decisión desta traducción da Biblia, para min son ben merecentes de que sexan lembrados. Non? Estaban Alfonso Zulueta, Quico Domínguez, Xosé Luís Fontenla Rodríguez, Ramón Barral Andrade, Xaime Isla, Agustín Sisto Seco, Xosé Luís Fontenla Méndez, Domingo Fernández del Riego e o Padre Seixas. Eses son a memoria destas persoas que a min me parece digna de que sexan os seus nomes lembrados. Non? Pero hai que ter en conta outro aspecto, que é que os traductores eran galegofalantes. Algúns xa eran persoas con un dominio da lingua escrita que tiñan demostrado en diversas publicacións. Pero tamén había tradutores que non tiñan experiencia de escribir en galego. Entón, créase unha comisión, un grupo de asesores lingüísticos para axudar tamén neste sentido a aqueles que tivesen problemas de tipo lingüístico na traducción a resolvelos. Hai que lembrar que se estas traduccións comenzan no ano 74, os medios dos que se dispuñan, aparte de non dispoñer de ordenador, casi non se dispuña de medios, de gramáticas, de dicionarios. Sí, había gramática de Carballo Calero, había o dicionario de Franco Grande e o de Don Eladio. O de Don Eladio xa era moi difícil de conseguir, pero non había, non podemos imaginarnos a situación de hoxe, non tiñamos, nin moito menos había os recursos cos que se conta hoxe en día. Ben, para este proxecto cóntase ao final con 35 persoas que eu chamo valedoras da Biblia. Nesas 35 persoas non conto as persoas de SEP. Se aí non están Quico Domínguez ou Alfonso Zulueta, non. Aí están, pero nun apartado que iría no último, que é o de colaboradores económicos. Ese grupo está formado por 13 tradutores, coordinados por Andrés Torres primeiramente, e logo incorpórase tamén Xosé Fernández Lago, 8 asesores lingüísticos e 14 colaboradores económicos. Isto é o que corresponde á primeira edición da Biblia, que é do que estou falando. Logo, houbo hasta unha cuarta edición e o número de colaboradores foise engadindo. Só podo dicir que para a cuarta edición houbo unha corrección lingüística moi a fondo, no que colaboraron 14 persoas. Por lo tanto, habería que engadir a esas persoas que aparecen aí.
Así que ese número de 35 refírese á primeira edición, pero non é un número pechado. A cousa non foi rápida, pero aínda así, no ano 1979, edítase o Novo Testamento. Para a edición do Novo Testamento, SEP non tivo ningún tipo de axuda económica, de financiamento económico. Conseguiuse facer, como se facían as cousas, pedíndolle a un e pedíndolle a outro, non? E no ano 89 sae a primeira edición da Biblia. No ano 89, cando se edita a primeira edición da Biblia, Seixas xa estaba moi enfermo, porque senón estou seguro de que aínda había facer algunha rexouba, non, con Kiko Domínguez, cando se logra aquilo que parecía tan difícil. Bueno, agora podémonos preguntar como é posible que unha editorial tan pequerrecha como SEP puidese levar adiante este proxecto. Evidentemente, antes falaba da parábola do grán de mostaza, non? Que é moi pequerrecho e acaba facendo unha árbore na que aniñan os paxaros. Ben, a parábola que narra Mateo fala do reino dos ceos. Pode parecer excesivo comparar o traballo de SEP co reino dos ceos, pero tamén é certo que xa, gracias á lectura de teólogos como Andrés ou como Padre Cavada ou así, sabemos que a distancia entre o divino e o humano xa non é ese abismo no que fala o Antigo Testamento, non? Entón, xa temos aí unha cercanía e tamén os humanos podemos conseguir metas que parecían prácticamente imposibles e conseguir que a editorial máis pequerrecha de todas poida lograr un froito como é o da traducción da Biblia. Outra cousa que nos podemos preguntar é si, por exemplo, a día de hoxe, o sistema editorial galego, o sistema cultural en conxunto, pero o sistema editorial de maneira particular, sería quen de sacar adiante este proxecto de maneira comercial, non ocupando as horas que non ten a xente, senón de maneira comercial, pagando a cada quen o que corresponde polo seu traballo de traducción, de corrección, do que fose, non? O certo é que debía ser posible, e seguramente, se se quixese, sería posible, pero para nós, na cuarta edición da Biblia, que sacamos no ano 22, aínda non foi posible, e tivemos de novo que recurrir á xenerosidade, á gratuidade da xente que cobra, como na primeira edición, cun exemplar da Biblia, non? Iso é o pago que lle demos a xente. Na primeira edición, aínda fixemos un exemplar encadernado no que vai o nome de cada un. Pero aínda nos estiramos un pouco. Pero na cuarta non fixemos nin iso. Bueno, pois os correctores que tanto colaboraron levaron un exemplar da Biblia e iso foi a súa paga, a parte da que teñen ben merecida no reino dos ceos, como decíamos antes. Bueno, para ir rematando, permitídeme que fale dunha lembranza que é do primeiro exemplar da Biblia, ou, se se quere, do primeirísimo exemplar da Biblia. A miña lembranza é dunha tarde de mediados de agosto. Se teño que poñerlle data, poríalle o 16 ou 17 de agosto, moi preto do día 19,
no que saímos de Vigo, Zulueta, Kiko e máis eu, conducía Zulueta, que lle encantaba conducir, traíamos no coche un paquete no que viña o primeirísimo exemplar da Biblia, que era o exemplar da Biblia que o presidente da Xunta lle ia agasallar ao Papa na súa visita a Santiago uns días despois. Ben, seguramente Zulueta tivera ocasión de ver o exemplar, porque imagínome que o encadernador, antes de empaquetalo, yo ensinaría para, digamos, ter aprobación do seu traballo, non? Pero os demais non víramos ese exemplar para nada, polo tanto, traíamoslo ali no coche, pero coa ansia de velo, pero nada máis. Hasta que chegamos aquí abaixo, onde está o despacho do presidente da Xunta, aí estaba o presidente Fernández Laxe, o vicepresidente Suárez Vence, e aí non aparece na fotografía que conseguín, non aparece a Biblia, pero está por aí. Tamén eu estou como testemunha un nariz que hai aí e unha cella. E nesa hora entregámoslle ao presidente da Xunta ese primeirísimo exemplar da Biblia e por vez primeira puidemos velo, non collelo nas mans, porque é dun blanco inmaculado que só nun día de branco collelo nas mans vaise manchar, non? Pero sí velo. Uns días despois, a ver, onde está isto? Onde o temos? Uns días despois, o día 19, o presidente da Xunta vaille entregar ao Papa ese primeirísimo exemplar da Biblia. Moi ben, o Papa abre a Biblia e lee moi rapidamente, como podedes ver, o Salmo 119, que é un salmo longo, no que se di: o principio da túa palabra é a verdade. E tamén se di: non quites da miña boca a palabra sincera. Mais nada, moitas gracias, que sexa para ben. Ben, agora Pepe Lago enfocará a traducción da Biblia dende o punto de vista do coordinador, do traductor, do biblista especializado. Baixo o título da Palabra de Deus, achégase a nosa xente. Xosé Fernández Lago, sabedes, é deán da Catedral de Santiago actualmente, doctor en Teoloxía pola Universidade Gregoriana de Roma, licenciado en Ciencias Bíblicas polo Pontificio Instituto Bíblico de Roma, alumno titulado na Escola Bíblica e Arqueolóxica Francesa de Xerusalén. Foi profesor do Novo Testamento de 1977 a 2015, primeiramente no Seminario Maior de Santiago e a partir de 1981 no Instituto Teolóxico Compostelano.
Pola súa especialidade de biblista, incorporouse o equipo de tradutores e compartiu con Andrés a coordinación. Logo, colaborou repetidas veces, é dicir, repetidas veces son 3 veces máis nas sucesivas edicións. Nesta última edición, na cuarta edición de 1922, cando se fixo unha revisión a fondo, desde o punto de vista lingüístico, el estivo aí para comprobar que esa revisión gardase a esencia da traducción. Ben, fálanos el, polo tanto, da palabra de Deus, achégase a nosa xente. Boa tarde, e saúdo a presidenta desta... Emociónome. A señora presidenta, saúdo tamén a Silvestre, ao señor arcebispo, a Andrés e demais colaboradores da traducción da Biblia ao galego e a todos os presentes. A palabra de Deus achégase á nosa xente. A Biblia non é do home galego nin do americano. Os que están achegados a ela adoitan dicir que é a palabra de Deus. O Señor non tiña verbas humanas para se dirixir aos homes, pero tiña homes que podían proclamar e mesmo escribir o que el lles encomendaba. Así houbo, ao longo da historia, uns homes aos que lle chamaban profetas, que repetían o que Deus lles ia dicindo. Outros foron recollendo datos e, xunto con algúns discípulos ou aqueles que se chaman redactores, puxeron por escrito eses 72 ou 73 volumes que, despois de enfaixalos, forman o que se deu en chamar os libros, en grego, Biblia. Separándoos do Antigo dos do Novo Testamento, son respectivamente 45 ou se separamos Baruch de Xeremías, 46 do Antigo e 27 do Novo, os que forman en total a Biblia. A expresión "a palabra de Deus achégase á nosa xente" intenta reflectir o que acontece nestes momentos na nosa vida. Non hai moito que apareceu a cuarta edición da Biblia en galego, unha lingua para nós ben querida, con raíces latinas, que ten menos difusión ca o castelán, pero que encaixa moi ben na mente e no corazón das persoas da nosa terra. Trátase dunha traducción feita, como escoitamos hai un pouco xa, por especialistas bíblicos e lingüistas galegos que lle foron dando un ton axeitado á condición do crente destas latitudes. Mesmo entre os mapas hai un que é o de Galicia, coa súa superficie en comparación coa da terra de Palestina. Aos mapas anteriores engadíronse desde a segunda edición algúns de Israel e máis do mundo da dispersión cristiá pola Asia Menor, elaborados por Braulio Arce, falecido hai pouco máis dun ano. Nos primeiros meses de 1968, ia eu ás 3 da tarde á Universidade Gregoriana de Roma facer o exame dunha materia do primeiro semestre, cando me atopei co padre xesuíta Manuel Santos Antorum, que me dixo: "Ola, Pepe, saímos para poder falar con Deus na nosa lingua." Eu, que levaba 4 ou 5 meses en Roma, ignoraba, ou polo menos non coñecía con precisión os movementos que se desenvolvían na nosa terra. De feito, nese mesmo ano, o padre Xaime Seixas celebrou en San Martiño Pinario, en Santiago, unha misa en galego. Sabemos que ao abrir a porta no concilio ás linguas vernáculas para celebrar a liturxia, non podíamos quedarnos tranquilos polo feito de ser posible unha celebración en castelán.
cumpría que os galegos fóramos máis aló. Daquela precisábamos os textos axeitados, polo que procedía a traducir a Biblia á nosa lingua. Cando volvín de Xerusalén para quedarme na nosa terra, o ano 1973, vin que había un grupo de cregos galeguistas que tiñan repartida a Biblia para traducila, estimulados por Alfonso Zulueta, Xaime Isla e outros da editorial Sept, dos que oímos falar xa abondo. E por algúns teólogos, entre os que cumpría salientar a Andrés Torres Queiruga, Xosé Manuel Rodríguez Pampín, Xosé Manuel Miguélez, Martiño Montero Santalla, Francisco Pérez Santalices, Emilio Losada, Bernardo ou Manuel, que era o seu nome de pila, Regal Ledo, Ferro Ruibal, que tamén estudara teoloxía, e algúns lingüistas como o propio Xesús Ferro, Carlos Casares, Ramón Piñeiro, Franco Grande, María do Carmo Enríquez Salido, Silvestre Gómez Surxo e Xosé María Pín Millares, xunto a algúns como Agustín Sisto Seco, representantes de outro ámbito dentro da dedicación á traducción da Biblia. E outros aos que me unín eu. Encargáronme nun primeiro momento a traducción do cuarto Evanxeo, Xoán, e as cartas aos tesalonicenses. Mais adiante pediríanme que fixera tamén a introdución ao Novo Testamento. Comezaran pola traducción do Novo Testamento que coordinaba o teólogo aquí presente Andrés Torres Queiruga, que non só se desenvolvía ben na nosa lingua, senón tamén no grego, pois tanto el como a Pampín estudaran en comillas, onde se familiarizaran coa lingua que levaron polo mundo adiante os gregarios de Alexandre Magno e outros da súa terra. De vez en cando viñan Alfonso Zulueta e Quico Domínguez reunirse cos colaboradores no Pazo Arcebispal, acollidos por Monseñor Anxo Suquía Goicoechea, que era daquela o noso arcebispo. Dos primeiros, maravillábame a sinxeleza da súa vida xunto co seu interese. No que atinxe ao arcebispo, teño que recoñecer que tomou ese cometido con moita ilusión. De feito, lémbrome do que me dixo a min: ti vaite lonxe da diocese, pois temos que facer axiña o traballo, e ti, como non sabes dicir que non, se quedas aquí, non rematas. Daquela, tentei de ir a Oseira, pero non me acollían no mosteiro máis que ao longo de 15 días, polo que chamei ás portas de Samos. Ali deronme pensión por 50 días, que foron os que eu pedira. Mais adiante, cando nos puxemos a traducir o Antigo Testamento, eu chegarei a estar máis de 2 meses en Xerusalén para facer unha primeira traducción de Xosué, Suíces e Ruth. Ademais, habíame de aproveitar da miña casa paterna algún verán para residir ali e todos os días cun táper que me preparaba a miña nai, ir traballar unha xornada tras outra nunha finca de godos da familia de meu irmán Valeriano, onde estaba eu soiño. Había 2 cans tamén, pero... Outras veces fun a Serres, Muros, a casa dunha dona que desde que nacín era como a miña nai, e traballaba ali perante o verán. Outros dos meus colegas facían algo semellante. O caso é que traballábamos arreo moitas horas, sen que ninguén, como dicía Silvestre, pensara cobrar un chisco polo que facíamos, a excepción dun par deles que tiñan familia que coidar. Certo que a editorial Sept nos ofrecía o material de traballo que precisáramos, como algúns diccionarios, os de Franco Grande, e máis un de Crespo Pozo que chegaba ata e despois había que buscar os sinónimos para buscar ali os vocábulos que correspondían en galego. Tamén nos ofreceron o Novo Testamento de Morente e Espiña, a traducción da Biblia a partir da Vulgata
os tomos que chegou a publicar Casado Nieto con notas de Precedo La Fuente, e mesmo outras Biblias como a portuguesa, de xeito que puidéramos darlle unha ollada ilustradora. No ano 1979 publicamos o Novo Testamento, que foi ben acollido. Aquí traio un exemplar. Despois tivemos que comprometernos coa traducción do Antigo Testamento. Ampliamos o equipo coa colaboración de Anxo González Núñez, que era ni máis ni menos que era doutor en Biblia, que daquela non era nada común. O franciscano Xosé Rodríguez Carballo, Salgado Agromartín, Rodríguez Herranz e o padre Martín da comunidade de Samos. Certo que tamén algúns deixaron de ser tradutores por teren unha concepción lusista do galego. Había que unificar. Participaron na revisión lingüística tamén Chao Rego e máis Andrés e Rosa García Vilariño, da Coruña. Daquela, por estar bastante familiarizado co hebreo, pedíronme que fixera eu de coordinador. Neste cometido sempre atopei axuda. Por exemplo, en tempos de exames no Instituto Teolóxico, aproveitei eses días para ir ao Mosteiro de Pollo xunto co padre Martín e buscar os vocábulos máis aceitados á hora de transcribir os nomes propios. O máis doado pareceume a formulación que facía o tradutor ao latín dunha columna siríaca. Era unha políglota que teñan ali en Pollo. Lembro-me, entre outros, do vocábulo Zerubabel, máis fácil de pronunciar que o de Zorobabel, Zorobabel, que emprega o castelán. Tomamos como norma, por outra banda, de acordo con outros membros do equipo de tradutores, o non cambiar os nomes moi coñecidos. Por exemplo, deixamos Sansón, que en hebreo é Shimshon. Tiñamos, como dixen hai un pouco, as xuntanzas dos tradutores co arcebispo, que despois chegou a ser Monseñor Rouco Varela, e co director de SEPT, Alfonso Zulueta, e máis Kiko, con certa frecuencia. De vez en cando, dado a amizade que íamos tendo, viña tamén Tereixa, a dona de Alfonso Zulueta, e outras veces Maribel, a de Kiko. E comíamos na miña casa, despois de facer as puntualizacións de tipo textual que procedía a levar adiante. No ano 1989, como escoitamos e percibimos aí nas imaxes, rematamos a primeira edición da Biblia. Non foi, nin moito menos, a máis axeitada das edicións que levamos. Mesmo así, concedéronnos o Premio Nacional de Traducción. Digo que non foi a máis axeitada porque, por mor de entregárllela ao Papa Xoán Paulo II na súa visita a Santiago o ano 1989, non se fixeron as segundas probas, co cal as cousas non foron todo ben que debían ir. Eu dixera desde Roma, porque eu estaba en Roma daquela facendo a miña tese, e dixen, mandádeme así de vez en cando, hai xente que ven aquí, pero non, que se pode perder, non é como agora que se manda o paquete por internet, e daquela non. Ben, é así. Non se fixeron as segundas probas, é claro. De feito, para a segunda edición houve que facer polo menos 2000 correccións no que atinxe ás comas, números dos versículos, asonancias e mesmo algunha ausencia importante como o texto do pastor ferido do capítulo 13 do libro de Zacarías. Aparece xusto a mitade do capítulo. Por outra banda, é certo que había introducións xerais, pero entre aquelas que se puxeron nos distintos libros, unhas estaban estruturadas. Primeiro, o epígrafe. Segundo, outro epígrafe. E outras non. Por iso, en diante, tocaríame ir estruturando as que non estaban, de xeito que, desde logo, na cuarta edición, están todas cunha estrutura clara. Coido que, na actualidade, se un quixera publicar unha introducción á Biblia, xuntando as introducións xerais
e as que se fixeron para expoñer os contidos de cada libro, tería un material moi axeitado para facelo. As mesmas notas sobre as que tiñamos acordado que tiveran as dimensións de unha terceira parte do texto non se cumpriu o que tiñamos establecido, por iso de que cada quen se consideraba un pouco dono do que el poñía a pé de páxina, segundo sabía e podía facer. Eu sei que un dos tradutores pediu máis notas nalgúns libros, e o arcebispo que tiñamos entón nos pediu a ele máis a min que llas puxéramos. Tamén, estando traballando nese asunto en Samos, o padre Martín pediume que lle puxera eu as notas aos libros que el traducira, alegando que el sabía mellor o que tiña que ver coa lingua galega que os coñecementos que tiña de Biblia. Eu fíxeno, pois acabara os meus traballos un pouco antes do esperado. A verdad, traballaba 10 horas diarias, porque as comidas tardaban pouco. Como eran en silencio, riscábamos enseguida. E despois, eu, cando quería darme razón de algo, camiñaba polo claustro, e así cambiaba un pouco de postura. Despois sentábame, traballaba outra vez. E, bueno, sobrárame tempo. Os índices teolóxico-conceptuais que fixera Santalices, a meu xuízo, estaban bastante ben. Sen embargo, sempre perciben máis 4 ollos que 2. E mesmo cando volvemos ver un traballo que tiñamos feito algún tempo antes, sempre lle atopamos algúns buratos que encher. Por iso, podo afirmar sen problema que fixemos un traballo complementario cada vez que tratábamos de facer unha nova edición. No que atinxe aos mapas, mantivemos os que se fixeran nun primeiro momento. Aquí non conseguín saber eu quen fora o autor de aqueles, dos primeiros. Nestes tiñase en conta o que era Israel, e máis as nacións veciñas, e mesmo, como dicíamos hai un pouco, se escolleu un onde aparecía Galicia comparada con Israel para entender mellor as dimensións da terra formada polas 12 tribos de Xacobe. Sen embargo, pediuselle a Braulio Arce San Juan que fixera 4 onde antes había había 2. Un do primeiro viaxe de San Paulo e do viaxe por conta do goberno, que se suele decir, o sea, preso, a Roma. E despois o segundo viaxe é o terceiro de Paulo, non? Dedicando 3 deles a as viaxes apostólicas e outro para facer ver o percorrido do apóstolo cando ia preso a Roma, cousa que fixo axudado en Braulio Arce polo seu irmán, o arquitecto Miguel Arce. Podo afirmar que cando tiven que pedirlle a algún dos tradutores que me deixara arranxar algo que vía confuso ou pouco consecuente, sempre mo aceptaron. Citarei 2 ou 3 casos. Cando lle pedín a Anxo González Núñez que me permitira poñer de acordo 2 cronoloxías que aparecían nunha das súas traducións de unha carta blanca. Tamén lle pedín a Santalices, home máis versado na Biblia que na pedagogía, que me permitira facer outra distribución de algunha das súas introducións. E mesmo cando lle pedín a outros que me deixaran facer a min a introdución de algún libro para unha nova edición, sen cambiar o nome que estaba escrito, a resposta foi sempre positiva. Hai algún tempo chamoume o profesor Olegario González de Cardedal para me preguntar como traducíramos a expresión da Biblia que en latín di Deus filium suum non pepercit, que aparece na carta aos Romanos. Ao dicirlle que os traductores desa carta, Emilio Rosada Castiñeiras e Andrés Torres Queiruga, puxeran en 832, Deus non aforrou a seu propio fillo, quedou todo satisfeito, considerando que esa traducción é moito máis axeitada que a de non perdoou o seu fillo. Outros que se pronunciaron sobre a Biblia en galego no que respecta a toda a traducción, como o profesor Santiago Guijarro, fan verdadeiras loanzas do traballo que foi aparecendo á luz. Teño que destacar que, ademais dos lingüistas
que fixeron as súas aportacións ás anteriores edicións da Biblia, para esta cuarta a Xunta encargou diversas persoas moi preparadas, como decía antes Silvestre, e especialmente delicadas, que enviaban as súas propostas e feitas as procedentes correccións, enviaban o texto corrixido por ser xusto o que fixeran. Compre tamén sinalar que a editorial Sept publicou, ademais, unha segunda edición, é aquela da de esquina, do Novo Testamento, na que compre salientar, na que procede salientar a incorporación de Xosé Antonio González García, que se asociou aos que traducíramos os textos do Novo Testamento a partires da segunda edición de a Biblia. Non quixera rematar sen facer unha mención laudatoria de Alfonso Zulueta, que, sendo un home culto e de clase, facíase merecedor de todo tipo de loanzas pola súa sinxeleza e humildade, pola súa preocupación pola lingua galega e por distribuir a teoloxía de xeito comprensible entre os nosos paisanos, e máis polo seu esforzo, xunto coa súa dona Teresa e tamén xunto con Kiko Domínguez. Tristemente non está aquí porque está operado dun tumor cerebral. Eu teño moi presente hoxe. Desexolle que se recupere. Xunto coa súa dona, xunto coa súa dona Maribel. Agora recordo que estiveron en Roma tamén comigo, e acompañeinos en Roma o que puida. Para chegar á celebración da fe aos máis sinxelos e por se preocuparen da xente máis necesitada debido á falta de saúde. Nas miñas mans está unha tarxeta que me enviou Alfonso cando viu a luz a segunda edición do Novo Testamento. É esta. Ben querido Pepe, aí vai o recén nado. Penso que é fermoso para Galicia, para Sept, para todos os que traballastes na obra. É un día de ledicia. Grazas pola túa colaboración. Unha aperta. Alfonso. Podemos por o arquivo de Sí. Gracias. Esto tamén, se queres. Moitas gracias, Pepe. Bueno, facemos aquí un cambio, porque aquí onde estou eu tense que sentar Lois Ferradás. Se crees que... Espero acordarme. Sí. Para avanzar, como pode, vea, para avanzar non vai este. Vale, perfecto. Para diante, para atrás, perfecto. Moi ben, seguimos. Decíamos ao comezar que a raíz do Concilio Vaticano II aparecen na Igrexa unha serie de movementos que tratan de poñer en práctica a doutrina que o Concilio promulgou. Son movementos, por un lado, cun claro compromiso relixioso, pero
co concepto dunha relixión encarnada na realidade social, económica e cultural da comunidade concreta. Algún destes movementos, como dixen antes, tiveron un gran desenvolvemento, como, por exemplo, decía os coloquios europeos de parroquias, e outros tiveron un desenvolvemento máis local. Para falarnos disto, temos a Lois Ferradas Blanco, que o fará baixo o título de Coloquios e Romases. Lois é mestre e doutor en Pedagogía. Presume, con razón, do seu papel en iniciativas como Preescolar na Casa ou as Galescolas, a rede de escolas infantís. Foi profesionalmente tamén profesor de didáctica e organización escolar e decano da Facultade de Ciencias de Educación da Universidade de Santiago. Afincado dende moi novo no barrio do Castiñeiriño, dende os tempos de Antón Gómez Vilasó, ali colaborou activamente como catequista, como voluntario de Cáritas, ali íamos ás colonias de Arnela, e tamén participou nos coloquios de parroquias, polo menos di el que a partir do de Lugo de 1971. É socio fundador de Irimia, formou parte da súa xunta directiva e colabora na revista e tamén colabora na organización das romaxes de crentes galegos. Polo tanto, moi atinado que Lois nos fale de coloquios e romaxes. Moi ben, grazas, Silvestre. Boas tardes a todos, señora presidenta, señor arcebispo, mestres, amigos e amigas. Empezo por agradecer o convite. Seguramente aquí nesta sala hai máis dunha persoa que o poderían facer polo menos coa mesma solvencia, seguramente con máis. Pero para min é unha satisfacción. Teño conciencia dos meus límites. Vou empezar por iso. Nestas consideracións previas, intento seguir un guión de 4 puntos, así ordenadamente, como facía nas miñas clases de didáctica. E empezaremos logo con estas consideracións de conciencia dos límites. A primeira, vou ser un pouco transgresor. Normalmente, aquí non se dixo que tempo se consideraba de transición. Habitualmente considérase desde a morte do dictador, o comenzo da democracia, cando se aproba a Constitución e os estatutos de autonomía. Ese é un curto período, e quedarnos neso só sería negarnos a entender a dinámica destes fenómenos que empezan moito antes e continúan moito despois. Por iso creo que é unha transgresión esperada de entender isto como un momento amplo, si moi importante, eu creo que é axial, donde xira a historia para o conxunto da sociedade e seguramente para a Igrexa. Por iso, eu, sendo verdade, considerando verdade que as cousas para a Igrexa xiran no concilio, eu quero ampliar un pouco esa mirada. Creo que, en realidad, empezaron a xirar bastante antes. Cando falamos de movementos, de cales falamos? Hai moitos. E é unha realidade, por veces, como algúns dos que estades aquí, que vos coñezo ben, que nos cabrea especialmente as limitacións, a veces considerámolas incluso como traicións da Igrexa, algunhas cousas, como por exemplo da lingua, pero por outra parte encontramos logo unha riqueza enorme que nos obriga a ser humildes e decir, eles fixeron o seu traballo, como despois indicarei un pouco máis adiante. Cales escollemos?
insisto, hai moitos, eu non coñezo moitos deles, ou coñezo de referencias, vou falar daqueles dous, como indicou Silvestre, cos que eu estou máis vinculado. Claro que isto ten a súa ventaxa, en canto que os coñezo, creo que os coñezo bastante ben desde dentro, pero ten o seu inconveniente, que é a falta de distancia e ser un pouco parte do que queres decir. Realmente é difícil manter unha obxectividade aí, pero sabendo que un é subxectivo porque se trata de algo noso, trátase tamén seguramente de cousas que para moitos de vós son importantes e son queridas. Restu a Agitur tamén neste caso. O proceso, isto do que imos falar, é complexo, non é unha disculpa. Todas as realidades sociais son complexas e teñen moitas conexións. Tamén este non podía ser de outra maneira. E aínda non está acabado, estáse producindo. Por tanto, obxectivar iso é máis difícil que falar dun período cerrado, ben documentado e demais. Cando falamos da lingua, desto podíamoslo decir en 5 minutos, que pasa coa lingua nestes movimentos dos que eu vou falar. Falamos da lingua como tema, pouca cousa temos aí, porque non son movimentos de estudo, de grandes ou de cuidadas formulacións teóricas, aínda que tamén hai moito deso. Falamos da lingua como uso, aí sí que xa temos unha realidade moi rica e deso imos tratar de falar. Bueno, pois escollemos estes dous movimentos, sabendo que imos ampliar un pouco a mirada, non son eses momentos concentrados da transición propiamente política, e imos tratar de ver que pasa aí. Están bastante ben documentados estes dous movimentos. Sobre todo, o dos coloquios está moi ben documentado neste libro, por certo, publicado por SET, de Xosé Manuel Rodríguez Pampín, moi ben documentado. Logo contarei o que me pasou coa documentación esta, pero está moi ben. E SET publicou, ademais, en 2 libros, conclusións, un deles, conclusión dun dos coloquios, e noutro, a reproducción das ponencias que se fixeron no seu día para documentar a primeira fase da Asamblea Conxunta de Bispos e Cregos. Naquele momento, o tema había 2 grandes temas nese momento: a encarnación, o deseo de encarnarse na realidade. Hoxe non usamos tanto esa terminoloxía, falamos de cadra, pois, máis de inculturación e outras cousas parecidas. E cal era o outro? O da... Bueno, agora non me sale cal é o outro tema dos que aparecen continuamente nesto. E as relacións Iglesia-Mundo. E iso tamén está recollido neses outros libros. Quixen facer unha liña da historia deste tempo. E non a soupen facer aquí na presentación, entón saleu unha liña vertical. Vedes que no comenzo desta segunda páxina, no ano 1966, aparece o primeiro coloquio europeo de parroquias en Santiago de Compostela. Pero a cousa non empeza aí. E eu, nesto, non coincido moito coa xente coa que falo, pero a min pareceme que mirando para atrás, non hai que mirar só para o concilio, que por suposto está aí como un gran momento de eclosión e de maduración, de chegada, pero tamén de partida, de moitas cuestións nese momento. Eu boto a vista atrás e chego á misión de Francia. Os que sabedes desto, saberedes, non sei se estaredes de acordo ou non, pero é aí onde, dunha forma clara, xa os bispos franceses e os pastoralistas franceses, conscientes xa de que unha gran parte da poboación está alonxada da Iglesia e non vai oír as predicacións na misa do domingo, barrios enteiros que están a outra cousa, pois se plantexan como chegar, como facer a evangelización nesa situación.
No 43, Godin e Daniel publican a Francia, un país de misión. Este Godin é o que tamén escribe Levadura en la masa, que temos lido aquí, é un conciliario da Shock. E formulan esa misión, esa orientación pastoral en Francia como secular, no medio da xente, é feita polo clero secular, é comunitaria, donde os grupos son un núcleo importante, xa non é a misa parroquial, misioneira, o medio do mundo tamén, e é poñendo por centro a predicación do propio Evanxelo. Cando Chao, no 1965, é invitado ao terceiro coloquio europeo de parroquias, leva como ponencia, escrita en francés, a necesidade dunha apertura misioneira da parroquia en España. O tema é a pastoral misioneira. Bueno, pois eu creo que todo este movimento, con outras ramas que están mellor estudiadas, como é o movimento litúrxico, a nova teoloxía, o movimento de estudio crítico das Sagradas Escrituras, iso está, que preparou a chegada do concilio, pois ao lado deso estarían estas outras cousas que eu insisto na misión de Francia, a levadura na masa, e a presencia de persoas excepcionales. Pero despois, os que vos quededes ao coloquio, eu quero suscitar a pregunta. A mí non me interesa destacar o excepcional que é todo isto, que o é. E os excepcionais que foron estas persoas protagonistas, Antón Gómez Vilasó ou Pepe Chao ou algúns máis, son excepcionais. Pero, que arreglamos recoñecéndolle esta excepcionalidade? Non arreglamos nada. Bueno, damoslle culto, pero realmente a pregunta é, ao meu modo de ver, por que e como se produce isto? Que é realmente unha eclosión. Mirade, en moi poucos anos, cantas cousas moi significativas se producen. Entón, todo está relacionado. Incluso, isto que decimos, podemos decir que estes movimentos foron un pouco, a veces por libre, a veces enfrentados, críticos, con decisións da xerarquía, pero sorprenderíavos o afecto con que Vilasó trataba o cardenal e como o cardenal, co afecto que trataba o cardenal a Vilasó. Ou mesmo podemos decir de don Jacinto Argalla con Pepe Chao. E outras cousas que nos falan realmente desta... Non hai cortes, hai, como di esta canción que cantamos ás veces, de todo está interconectado, todo está interligado, esta canción que celebra a Laudato Si. Bueno, a miña primeira observación é todo está relacionado, todo está interligado e comeza moito antes. Pero estas son as liñas mestras do que pasa despois nos coloquios e pasa despois tamén nas romaxes e demais. Bueno, vedes a lista que non me vou parar a ler porque xa tedes aí revistas que se crean. En España tamén País de Misión de Alfonso Carlos Comín, revista Iglesia Viva, coloquios, Editorial SED, Asamblea Conxunta de Bispos e Cregos, Concilio Pastoral de Galicia, do que se falará despois, os Irmandiños, Instituto Superior de Pastoral de Madrid, primeiro en Salamanca e despois en Madrid. Naquel tempo que toda a sociedade, non só a Igrexa, estaba moi cerrada sobre si mesmo, a xente que ibades a Roma ou que ibades a Lovaina ou a outros sitios de Europa, o caso de Chao é paradigmático, pero tamén hai outros dos que xa falamos aquí, tamén van nesta liña, traen non foi só o concilio, sino toda esa sabiduría, toda esa preparación, toda esa apertura xa moi avanzada, que xa moi madura en moitos sentidos, que chega a Galicia. A pregunta, insisto nesto, é por que se produce eso? Por que todo eso calla nestes movimentos?
Eu teño dúas hipóteses que vou decir despois ao final o que me parece a mí que son as claves, porque, bueno, eu vou de pedagogo e, sobre todo, vou de catequista, e o que quero é convencer a xente para que se apunte a estas cousas. Bueno, entón, nesta liña do tempo, a cousa empeza Francia, país de misión, levadura en la masa, e todas estas cousas que pasan ao mesmo tempo ou moi relacionadas. Porque todo está interligado como se fósemos un. Vamos a, directamente, despois destas consideracións que para min queren dar o cadro do que imos falar, porque o resto son cousas moi sinxeras. A clave é, insisto, por que pasa isto, por que pudo pasar todo isto. Vamos aos coloquios de parroquias. Decíamos que están bastante ben documentados. A min, de todas formas, pasou unha cousa rara. O libro de Pampín está moi ben documentado. Eu teño entendido, porque Vilasó, que foi o secretario desto durante moitos anos, depositou no arquivo diocesano unha maleta con esa documentación. Eu, outro día, que pedín isto no arquivo, dixeronme que había unha carpeta, só unha carpeta. Despois non a cheguei a ver siquera porque non había prazas non había postos libres no arquivo. Tamén hai outra xente, Vitorino, di que todos estes documentos están depositados no arquivo, pero a min dixeronme que había só unha carpeta. Eu espero que haberá algo máis e que non apareceu nese momento que mo indicaron. Hai unha parte da documentación de coloquios depositou na Carballo no arquivo da Fundación Penzón. Habrá que ir á Fundación Penzón. Pero o que di Vitorino é que están no arquivo diocesano. Na biblioteca? Na biblioteca do Instituto Teolóxico, que era do seminario. Sí. Bueno, é unha sorte que estea aí, que estea ben documentado. Eu non son un bo investigador histórico. O sea que seguramente está, eu simplemente non cheguei a iso, tampouco lle dediquei demasiado tempo. Pero a outra fonte de estudio, aparte dos outros dous libros da editorial SET, é a revista Encrucillada, que vai falar despois Andrés. E se colledes o número 100, tedes aquí unha radiografía da Iglesia do posconcilio da que non se pode sentir orgulloso. Cando se fai, por exemplo, a relación de grupos dos movementos especializados de acción católica, de grupos e de conciliarios, que enchen páxinas e páxinas, isto é algo glorioso, e que sin esa participación de toda esta xente, a sociedade iba a ser máis pobre, menos democrática, menos participativa e demais. Por tanto, está bastante ben documentado, aínda que haxa que seguir facendo esta historia. Eu son moi bo amigo do profesor de Historia da Igrexa e do de Eclesioloxía, pero cando lle digo animade traballos dos estudiantes, porque hai unha realidade moi rica que convén coñecer, pois aínda non atoparon. E, en cambio, na Facultade de Historia ou na Facultade de Ciencias de Educación, onde se acaba de facer unha tese que recolle a participación destes movementos na formación dunha ciudadanía democrática neste tempo. En concreto, estou pensando na tese de Antonio Rojas, que se chama así. Ben documentada, pero que hai que seguir traballando, porque ao mesmo tempo tamén a difundimos. Que son os coloquios? Pois son coloquios. Non é unha cousa moi complicada. Son colectivos empezando estes colectivos, no caso de Galicia, son empezando a ser sendo só cregos. No primeiro hai 22 cregos, nos que hai conciliarios, un teólogo e párrocos. O primeiro e o segundo son ainda un pouco, con relativamente pouca xente, pero é unha xente xa unha vanguarda, que se reúnen. Primeiro son un auténtico movimento, no sentido de
compromisos de adhesión. Incluso algunha xente se retira porque non é capaz de manter eses compromisos. Por exemplo, o da gratuidade dos servizos religiosos, de suprimir os aranceles. No boletín parroquial da parroquia do Castiñeiriño, nun determinado momento aparece que, co coñecemento do señor Cardeal, se suprimen os aranceis. Os funerais van ser para todos iguais. Non os vai haber de primeira, nin de segunda, nin máis ricos, nin máis pobres, nin se van pagar. Se alguén quere deixar, contribuir aos gastos da parroquia, pois pode o facer, pero non se vai. Bueno, isto, por exemplo, o uso do galego, que se vai un pouco máis lento despois. E é unha pastoral, eu recollo aquí aquelas 4 notas que decía da misión francesa, porque creo que definen ben tamén o espírito deste movimento secular, comunitario, evangélico e misioneiro. Colectivos, primeiro, logo imos vendo as fases desto, pero primeiro cregos, despois empezan algúns seglares e a partir de un determinado momento son maioría os seglares. Tamén hai un enfoque que vai cambiando ao largo da súa historia. José Ramón Barreiro Fernández, que é un dos nosos grandes historiadores contemporáneos, chega a decir que seguramente é o movimento máis importante que se produce na Igrexa galega durante o século XX. Chao di que para él significou, él vio como a primeira oportunidade histórica de xuntárense en Galicia cristiáns de todas as dioceses e aproveitárense do ar fresco do concilio. O propio marco, como nos decía McLuhan, o medio tamén nos dá unha mensaxe, o propio marco de que sexan galegos, non só dunha cidade ou dunha diocese, senón do conxunto, iso mesmo xa axuda a concebilos dunha forma nova estas cousas. Pero ao mesmo tempo, vedes, digo galegos a moita honra, son coloquios galegos, é como se coñeceron na maior parte do tempo, de parroquias, despois de cristiáns, porque aí tamén hai un cambio de acento, pero Chao, sobre todo ao principio, mentre ele estivo, tamén era partidario de chamarlles europeos, é dicir, por honradez, son fillos dos coloquios europeos, que, por certo, síguense celebrando, non sei con que amplitude, pero buscando en internet, vin que un se celebrou non hai moito en Portugal, e outros, e síguense chamando así, coloquios europeos de parroquias. Bueno, pois, pouquiños anos antes, estábamos dicindo que o primeiro galego é do 66, pois 3 anos antes, no 63, nace esta corrente ou este movimento con implicación mesmo persoal. Non é só unha plataforma onde se falan de cousas, senón é un movimento que nos implica. Pois di que no verán do 63, na casa reitoral do Abad Buty, párroco de Sacré-Cœur de Lausanne, nace este coloquio, un conxunto de cregos que botan a andar un movimento europeo, un movimento de cregos orientados á misión, máis alá da institución parroquial que ten uns límites moi claros. E este movimento europeo é o que inspira e afilla o movimento galego. Síguese producindo hasta o ano 87. Síguense producindo estes encontros, pero van cambiando de perspectiva. O que eu digo agora é unha forma moi resumida, os que queirades profundizar nesto, tedes que vir á encrucillada, non só ao que se escribe neste número, sino en moitos números onde se vai facendo crónica destes feitos. Pero podíamos resumir todo eso, agora non temos tempo para moito máis, en distintas fases. Hai unha primeira época claramente clerical, claramente enfocada como movimento de cregos. Mirade no terceiro, que é o primeiro, así un pouco masivo, hai máis de 100 cregos das 5 dioceses. No seguinte, no cuarto, prodúcese, e quizás o que máis nos interesa desde o punto de vista da lingua, prodúcese un debate sobre o galego.
Chao, que sabemos quen é, e sabemos o importante que foi o seu libro Eu Renazo Galego para axudar a repensar todo isto. Algúns din que Ramón Piñeiro, á altura de Sempre en Galiza, que desde Sempre en Galiza non se producira un libro parecido para iniciarnos nas cousas importantes de Galicia, pois ese Chao di que, mentres foi párroco de Santa Mariña, nunca celebrou a liturxia en galego. E isto tamén é outra cousa bonita deste proceso. É algo que vai evolucionando, buscando a fidelidade, e a partir de aí é cando se van tomando decisións que afectan a vida das persoas. Bueno, pois aquí, instados polo párroco de Aguiño, polo gran Francisco Lorenzo Mariño, desde logo, a lingua dos coloquios xa vai ser como a única lingua oficial dos coloquios o galego, e o compromiso de galeguizar tamén o resto da vida. E no quinto prodúcese unha gran disxuntiva. E a disxuntiva Chao Vilasó. Bueno, isto é un... Non sei se temos tempo para falar desto, pero algúns din... Vitorino en concreto, pois di que se enfocou dúas visións, unha pois máis secular e outra pois máis centrada nos temas religiosos. Chao di que non foi así, que desde logo non era eso, senón o seu enfoque era parroquial, non sen seglares, senón parroquial cos seus párrocos. E Vilasó, que tiña moitas relacións tamén na universidade, nos movementos especializados de acción católica, pois, bueno, Xec e demais, bueno, parece que non o vían como tan importante isto. A disxuntiva non era secular eclesiástico, Chao di que xa estaba moi secularizado mentalmente daquela, senón parroquias, ou digamos que por libre. El di que estaba facendo unha aposta moi seria, visitando non só, senón con outros cregos que el cita, todas e cada unha das parroquias da súa diocese para crear movimento parroquial. Bueno, esta sería a primeira fase. Unha segunda fase xa con unha incorporación moi ampla de seglares, especialmente dos movementos, no sexto 150 asistentes. Digamos que a liña sería as relacións Igrexa-Mundo, que era outra, xunto coa Encarnación, son as dúas grandes categorías que se presentan ao largo de todo este tempo. Bueno, aí vedes algúns dos temas, xa se empeza a estar moi presente todo o que ten que ver coa teoloxía da liberación, e unha terceira época moi ampla, xa máis reducida en canto ao número de persoas, salvo algunhas ocasións, donde xa predomina o enfoque claramente sociopolítico de liberación do pobo galego, como compromiso dos cristiáns, non a parte deso, pero onde o que predomina xa son este tipo de enfoques. Estes son os protagonistas. Xosé Chao, ben coñecido, que foi presidente hasta o 69, porque despois daquela disxuntiva, que era a súa opción, despois de unhas votacións así un pouco complicadas, el retírase porque a súa opción non foi a que ganou, fai logo colaboracións esporádicas. O gran Antón Gómez Vilasó, que foi o seu secretario e o organizador. Chao era xenial en canto a creador, como sabemos ben, a súa cabeciña non paraba, eu creo que non paraba nin siquiera de noite, un gran creador de linguaxe e demais, pero logo necesitaba ao lado sempre persoas como Vilasó ou en Mondoñedo como Ramón Díaz de Raña, que pois iban organizando con paciencia, con relacións, facendo posibles todas estas cousas. E Paco, Francisco Lorenzo Mariño, xenial tamén e tan querido por tantos de nós.
Destes, de Chao e de Vilasón, 5 minutos. Vale. Bueno, di Paco de Aguiño, di Pepe, Chao e Vilasón supuxeron moito para min. Eu vía neles dous gregos superclase. Cando fixemos a primeira reunión dos europeos, agradecinlles e sigo agradecéndolles que se cruzaran na miña vida. Chao axudoume a ser diferente segundo a cerimonia litúrxica a celebrar. O mesmo podo decir de Vilasón. Non celebraban acartonados, isto é, poñendo a mesma cara tanto nunha boda como nun funeral. A seriedade é necesaria, pero un sorriso, un apretón de mans, un saúdo, como a xente non menoscaba a celebración. Bueno, este foi o que urxiu a galeguización a partir do terceiro ou cuarto congreso, con coloquio. Xa falamos das súas fases, falemos da lingua dos coloquios, que é realmente o que se me preguntaba. Os coloquios sempre falaron galego, pero hai un proceso tamén hai un camiño, e a partir do cuarto cando se instaura como lingua única, hai un proceso crecente tamén de galeguización das prácticas, recordade o exemplo de Chao, e vaise producindo este compromiso coa galeguización nos distintos ámbitos de actuación. Vamos cos cruceiros, perdón, cos ramaxes de crentes galegos. Os coloquios siguen o seu desenvolvemento, como vedes na última fase, pois cunha orientación máis de ocuparse das cuestións sociopolíticas, pero hai unha parte de persoas que están tamén un pouco neste mundo que buscan vincular todo isto máis coa propia reflexión teolóxica, coa celebración cristián e demais. E nun determinado momento, pois empezan a organizar unhas actividades, uns encontros parecidos aos antigos coloquios, onde se fai celebración e se fai esta reflexión, máis desde o punto de vista expresamente cristián e celebrativo. Eran os cruceiros. Pois nun destes cruceiros, celebrado no ano 78, distintas persoas de distintas comunidades e grupos de Galicia involucrados vitalmente neste momento, estamos falando, neste é un caso claro de tempo da transición, creativos, un pouco heterodoxos, xúntanse nunhas xornadas que chaman cruceiros. Cruceiros que intenta facer a evocación do cruceiro e tamén do cruceiro como viaxe de pasalo ben xuntos e demais. De fondo hai a búsqueda de crear conciencia de igrexa galega, non só dunha igrexa de fora instalada en Galicia, sino galega con maior profundidade, cunha orientación e vese na necesidade de crear un gran día de encontro e festa destas comunidades. Aquí están tamén o grupo que fai Boa Nova. Boa Nova era aquela carpeta en galego de apoio á catequese e á predicación que dunha forma heroica facían, porque había que imprimir, difundir, elaborar e demais, un grupo sobre todo de Ferrol. Bueno, pois esta xente neste cruceiro botan a andar estes encontros romaxes de crentes galegos. Búscase, como en todas as romerías, un lugar significativo. En Galicia hai moitos. A opción foi que fosen rotando. En Aguiño fixeronse 3. Nos outros sitios fixose un solo, pero a Aguiño volvemos outras 2 veces máis. Un lugar, e temos moitos destes lugares que invitan, que son auténticas, a veces, hierofanías, que ten tal forza a natureza que como que nos abre os poros da alma. Mestura contra do que foran nalgún momento aquela separación
pretendida entre o religioso e o civil, búscase volver a xuntar o que antropolóxicamente está xunto, a festa religiosa e civil, os cantos, as danzas. Este é o medallón da primeira romaxe. E esta é a foto da segunda, camiñando en Aguiño para o espacio onde se iba a celebrar a celebración ali na beira do mar. Este é o medallón desta segunda, batidos polo mar. Esta é a terceira, a dos Peares, onde se xuntan o Búbal, o Sil e o Miño. Este é de Aguiño e aquí está Paco. Este é Paco, que está aquí falando con esta xente, son as fotos antiguas. Este é no Monte Faro. Bueno, foi aquelo espectacular. Estás como casi tocando o ceo. Despois foi o PP facer ali tamén a súa romaxe. Pero foi un sitio, é un dos teitos das cimas de Galicia. Mirade, empezaron na primeira que se fai en Irimia, calculan 1.500 as cifras oficiales, eu creo que uns poucos menos, pero chegamos a 5.000. A veces contamos, teño fotos de 30 autobuses, por exemplo, na de Monterroso e noutras. Este é o medallón do Monte Faro, ergo os meus ollos cara aos montes. E é este ambiente de buscar un lugar de encontro, de festa, con moita participación da xente do lugar, buscando... Isto é moi moderno, estou vendo que estes novos movimentos eclesiais que hai buscan tamén estas novas... Teóricamente, novas linguaxes non son nada novas. É a linguaxe do corpo, é a linguaxe da poesía, é a linguaxe da canción, é a linguaxe da mirada e do encontro. Pois isto tamén se fai. Cando hai moito sol ou amenaza chuvia, pois ponse unha carpa. Nese ambiente, pois cántase, bailase, celébrase a Eucaristía. Este da romaxe da Coruña no Parque de Santa Margarita, presidida polo querido Manuel Espiña. Este foi o medallón da romaxe da Coruña. Este en Vilalba preside Alfonso Blanco Torrado. Música, este é da última, en Brión. Luciano non anda por aquí, pero estaba, E hai isto que decíamos da linguaxe corporal. Fomos incorporando precisamente por iniciativa de Espiña xestos corporais. Este é o berro seco. O berro seco é aquel que aprendimos dos canteiros para entre todos levantar as pedras grandes. Pois esta tamén é unha das expresións que se fan aí. E prepárase o ramo, a transmisión, que isto tamén é un elemento tradicional das nosas romerías, a transmisión do encargo para os seguintes. Neste caso, pois o próximo vai ser alá en Lodoselo, en terras de Xinzo de Limia, e este é o que se lle entrega. Luciano entrega aquí os libros e estas cousas para animalos a facer a transmisión cos que van a organizar o do próximo. A lingua das romaxes, que era tamén o que se pide. Pois dentro desto, as liturxias sempre en galego, sempre hai unha peza literaria en galego, algunhas pezas únicas, de Manolo Regal, ou de outros, ou de Daniel López Muñoz, ou do propio Chao. E sempre, Chao insistía moito nesto de que o galeguismo e o cristianismo son cuestións tamén moi simbólicas, e entón cuidar, traballar, buscar de elaborar signos, símbolos apropiados para todo eso, que non é fácil, porque a veces se cadra algo moi elaborado e moi bonito, resulta que non é asumido. Pero sí cuidar isto, os lugares de auga, como os ríos e o mar, o lume, o vento, o monte, o camiño, as rochas, como
como temos feito, o Carballo, como o Carballo de Luxís, alá en Baltar, a Áncora, como o Ancoradoiro, a Campá, como chamada. Os lemas, agora non temos tempo, pero se entrades estudiades os lemas observades os lemas das romaxes, son todos eles moi evocadores e que como que nos axudan a ir máis alá. Os medallóns dos que xa vimos algúns exemplares, a poesía feita canción, o credo galego, non é para sustituir o outro, o Magnificat galego, o Noso Pai, feitos música galega, son realmente recursos para expresar e para transmitir esa fe. Danza, e linguaxe corporal, o berro seco do que falábamos antes, e, por suposto, este feito tan antigo e tan moderno da comida compartida. Manolo Regal, falando desto, entre outros, el di, é un tempo, cada romaxe é un tempo de encontro e comunicación, un tempo de liberdade e creatividade, un tempo de comunión coa terra, coa xente, con Deus, un tempo de soños, un tempo de festa e de alegría, ás veces ben construído, vivido e gozado, ás veces non. Antes de falar desta pregunta, todo isto vai, como todo está interconectado, e no medio desto hai xente que logo desenvolve outras cousas, por exemplo, que sei eu, Xesús Ferro Ruibal organizou unha das romaxes e sempre está no medio desto, que por certo era tamén moi amigo de Vilasó. É sempre un pouco parecido a Chao, tamén sempre está argallando. É unha das cousas que, como un dos fillos, eses pequenos movimentos que decías ti antes, que non vemos de forma exhaustiva, porque é imposible, foi o bienio irmandiño. O bienio irmandiño de 1999-2000. Bueno, pretendía, en parte fixo, moitos contactos e moitas actividades hacia fora, tratando de implicar e ganar xente para isto. Visitou a todos os obispos de Galicia e fixeron moitas outras cousas. Deles só me vou quedar coa campaña que fixeron de Galegos de por vida. Primeiro capítulo do bienio irmandiño, que pon o acento nun momento da nosa existencia, que é a morte. Pero esta campaña oriéntase a impulsar a conciencia do galego noutros momentos importantes da vida, o bautizo, a primeira comunión e o casamento. Fixeron actos tendentes a acoller os meniños na igrexa en galego, a catequizalos na lingua propia desta terra, a que as primeiras comunións se preparen e realicen en galego, a que os cursiños matrimoniais e o ritual do matrimonio sexan en galego. O galeguismo tense que ocupar de todas as facetas da vida humana e tamén da morte. E quero terminar, insisto, coa pregunta que é o que me importa, porque esta descripción que vos acabo de facer, se sodes un pouco espabilados, encontrádelo, está moi ben, isto está ben documentado. Pero, por que vale a pena falar deso? Eu insisto, non porque isto sea excepcional, sino seremos capaces de atopar as claves que explican que isto pasase, que moveron a miles. Se agora eu fixera a conta, quixera poñer os nomes de todas as persoas que participaron na organización dunha romaxe desde o ano 78 hasta este ano, non me chegaban os centos, porque foi moita a xente implicada nesto, ou a xente que se moveu, romaxes de hasta 5.000 persoas. Que é o que explica iso? Eu decíavos que, manexando todo isto, hai unha categoría que aparece continuamente, o da encarnación. Hoxe, os cambios na cristoloxía, xa non se fala tanto nesto, pero, como di Andrés, no que quere decir isto, é meterte no medio da xente e quererlle a xente. Vilasó estudiou filosofía en latín e a teoloxía en latín, completamente inútil para predicar.
Entonces, como chega a facer isto? Ou como chega a facer Paco de Aguiño, que, bueno, licenciouse na Gregoriana, era un pouco máis de clase, tiña, non? Bueno, pois, eu creo que, sí, o de encarnación, o de quererlle a xente. O outro día facíamos unha entrevista unhas estudiantes de pedagogía de primeiro curso, porque estaban aprendendo a facer unha historia de vida. E ao terminar dixéronme, Lois, que é para ti o máis importante dun pedagogo? Eu dixenlle, quererlle a xente. É a clave. Isto é o que chamamos encarnación ou chamamos cariño. Pero hai outra cousa. Esta xente, Vilasó xa de estudiante de teoloxía, cando iban de excursión a París, polas tardes iban visitar parroquias a ver que era o que estaban facendo. Chao, que anda por Alemanha, que anda por unha chea de outros sitios, andan buscando. Están abertos, non están cerrados sobre si mesmo. A mí parece outra das claves. Ahora, aquí está unha das que cantan comigo todas as semanas, alá na compañía de María, e di, vas cantar? Pois casi me boto a cantar, e di, non envexo, a ver, non me sale. Non envexo de quen ten parellas, eguas e montes, só me envexo de quen bebe a agua en todas as fontes. Bebían a auga de moitas fontes. Estaban abertos a beber esa auga de todas as fontes. E logo, outra cousa, e xa termina, a parte da, chamalle con esa palabra técnica, parresía, que ser capaces de decirlo todo con valentía e chamar por todos. Hai outra clave da que falamos encriptado e decimos metodoloxía shock, metodoloxía dos movimentos especializados da acción católica. É o grupo. O que realmente nos cambia as mentalidades e os ánimos é estar xuntos, é mirarnos á cara, é compartir a visión da realidade, é compartir os ánimos para transformala. O método da revisión de vida, que o mesmo Papa usa nos seus documentos, e é o que agora, bueno, naceu en Bélxica, pero chaman agora o método hispanoamericano. Eu creo que esta é a clave. O cariño, a auga de todas as fontes, un proxecto con esperanza. Cando nos éramos seminaristas pensábamos que o centro de Galicia era Santiago, porque era a archidiócesis. Logo descubrimos con envexa que realmente a forza estaba vindo de Jacinto Argalla e do grupo de curas de Ferrol, que tiñan un proxecto para a súa diocese e para a súa cidade. É o método. Isto é o que eu creo que aprendín destes movimentos, que hai que seguir estudando, porque é unha historia da que podemos estar orgullosos. Bueno, gracias, Lois. Temos uns minutos para estirar as pernas. Bueno. Sí, hai que baixar a primeira planta e xusto antes de sair á esquerda.
Esto no se ve.
Gracias.
Ben, vimos ata agora movementos, iniciativas na Igrexa galega, pero que partiron sempre dende fora, podemos decir, da xerarquía, que non eran iniciativa dos bispos galegos. É certo, por exemplo, que na traducción da Biblia foron gregos os traductores, prácticamente todos, pero a iniciativa de facer esa traducción non saiu da, pois eu que sei, en vez de xuntarse en Vigo os que se xuntaron, pois que fose dunha xuntanza que fixesen os bispos galegos e tivesen esa iniciativa de traducir a Biblia. Ao final, aínda que contasen coas mesmas persoas, entendo que lle sería a eles máis doado organizalo. Ben, pero tamén nos interesa ver cal é, nese momento, o que podemos entender como a postura oficial da Igrexa, que se manifesta, por un lado, no Concilio Pastoral de Galicia, é dicir, creo que non podemos tomar ningunha cousa como máis oficial que da Igrexa que un concilio. Entón, o Concilio Pastoral de Galicia vería estamos falando do tema da lingua, vería a marcar unha liña de actuación, promulga unhas conclusións interesantes sobre o tema da lingua. Outra cousa é que se cumplan ou non, é dicir, aí habería que estudiar o treito que vai entre o dito e o feito. E tamén hai outra postura que tamén podemos tomar como oficial, que é o escrito da pastoral de Monseñor Araúxo sobre a lingua. É un bispo o que fai un documento oficial. Ben, sobre estes dous aspectos vai nos falar Pilar Vers, creo que... Virs. O de verse, resulta. Vale, perdón. Vou dicir ben o seu segundo apelido, que é Molezún. Mestra, licenciada en Ciencias Exactas pola Complutense, relixiosa da Compañía de María, exerceu a docencia no Colexio da Compañía de María aquí en Santiago, foi promotora da renovación na súa congregación e colaboradora en moitas destas cousas das que estamos falando. Comprometida tamén coa reivindicación do papel da muller na Igrexa, é unha das fundadoras da Asociación de Mulleres Cristiás Galegas Exeria. Ten escritos numerosos artigos sobre estas temáticas e tamén, de maneira especial, artigos relacionados coa espiritualidade, que é un tema moi querido para ela. Ben, co título de O Concilio Pastoral de Galicia, aínda que non soamente, fálanos Pilar. Bueno, pois moi boa tarde. Se me escoita ben? Ando coa garganta que me dá medo que me falle, por eso non me quero exceder en voz. Non sea. Bueno, pois boa tarde. Na convocatoria que nos mandaron para estes encontros, dice algo así na introducción. Dice que en aqueles tempos, na transición, diversos movementos e iniciativas a prol da galeguización da Igrexa tiveron moita relevancia e constituíronse na manifestación da nova conciencia que naceu na Igrexa galega. Eso acabamos de ver en vivo, relatado por Lois. Pero Ferro Ruibal, dice tamén a introducción, valorando este feito, pon un contrapunto e di: aínda que a estructura eclesiástica está como pasmada ante a cuestión da lingua galega, sendo case o sector menos sensible de toda a sociedade neste asunto. Bueno, pois desta igrexa institucional, que como di Ferro que está medio pasmada,
me toca falar a mí. Bueno, entón, como xa decía Silvestre, vou falar do Concilio Pastoral de Galicia e da carta pastoral de Monseñor Araújo, que tuvo en aquel momento moito renombre. Bueno, vou meter obxectivamente a documentación que pude facerme con ela e despois farei alguna consideración así máis ou menos crítica. Bueno, empecemos polo Concilio Pastoral de Galicia. Eu o que encontrei como documentación, o único que encontrei, foi unha revista de Lumieira, que publica Lumieira sobre o Concilio Pastoral de Galicia no ano 1996. E aquí ten comentarios, artigos e ten os documentos que se publicaron. De maneira que eu todo o que vou dicir fui sacando de aí que foi a fonte que tive. A parte da memoria que teño tamén do vivido. Bueno, pois, primeiro darei unha panorámica global do concilio. Digo, para situarnos un pouco, cando decimos Concilio Pastoral de Galicia, que estamos querendo decir? Mirad, o 8 de decembro do 65 foi clausurado en Roma o Concilio Vaticano II. Estamos no 65, en decembro. Pois en xaneiro do 68, e polo tanto prácticamente 2 anos máis tarde, os bispos de Galicia, presididos polo cardeal Quiroga Palacios, anuncian o comenzo dos traballos previos para levar adiante un futuro concilio provincial en Galicia. Daos conta que convocan en un principio concilio provincial, lo cual quiere decir que falan dunha provincia eclesiástica e falan de participación de cregos e de bispos. En decembro de 1971, e polo tanto tamén casi a continuación, morre inesperadamente o cardenal Quiroga. Monseñor Suquía, o seu sucesor, inicia o ministerio episcopal en xuño de 1973. E de 1984 hasta 1994, Rouco Varela é arzobispo de Santiago. Como decía, a participación no concilio, nun principio, estaba pensada únicamente para sacerdotes, para cregos e para bispos. Eu non sei como foi ese proceso, porque aí sí que non encontrei nada, pero durante o tempo inicial da preparación pasouse de concilio provincial a concilio pastoral, o cual supón que no concilio pastoral participaron relixiosos, relixiosas, laicas e laicos. Cada un das 5 fases do seu desenvolvemento constaba de 4 partes. Había funcionando simultaneamente 4 movimentos, diríamos, ou grupos. Estaba, por un lado, o traballo das comisións, que eran interdiocesanas, que eran as que preparaban o material, o que preparaban todo. Depois había reflexión de grupos de base, da xente que quiso participar no concilio. Estaban as asambleas diocesanas e estaban as asambleas xerais en Santiago. Es decir, as 5 fases tenían estes movimentos en torno a elas. Non me vou a entretener máis, porque a primeira asamblea fala do Ministerio da Palabra, que foi en 1974, a Seral, en xuño. A segunda asamblea, os laicos na Igrexa e no mundo, que participaron na reflexión previa en torno a 600 grupos. Na terceira asamblea Seral, que tamén foi en 27 e 28 de xuño do 76, na que participaron 219 persoas. Na cuarta asamblea Seral, sacerdotes, religiosos e vocacións, que foi en outubro, participaron 221 persoas. E a quinta asamblea Seral, Caridade e Promoción Social, en xuño tamén do 79. E participaron en torno a 200 persoas. É dicir, isto é un pouco a dinámica, o andamiaxe que movía aqueles anos o concilio.
Un segundo punto, ou un tercer punto, sería a lingua galega e a liturxia na Igrexa. Voime a deter únicamente no que tratou o concilio respecto da lingua galega na liturxia. Polo tanto, este tema foi tratado na terceira asamblea, que era o Ministerio da Liturxia. Din algúns comentarios que leín daquel tempo que para esta etapa do concilio o tema do galego na liturxia foi un tema estrela, do que todo o mundo se falaba e se falaba incluso con entusiasmo de ver que se podía facer. Bueno, pois nesta asamblea, na terceira asamblea, chegáronse sobre isto a 6 conclusións. Non vou lelas enteiras, pero sí que me parece que é importante facernos cargo de por onde iban estas conclusións. Fixadevos que estamos en plena transición, na primeira etapa estábamos en plena dictadura, o sea, foi justamente en eses anos. Dice a primeira conclusión, isto leo enteira, dice, é vontade do Concilio Pastoral de Galicia que esta sesión sexa o principio dunha etapa nova para a liturxia en galego, polo recoñecimento conciliar de toda a xerarquía da rexión, por la generalización dela como cousa ordinaria, e máis, sobre todo, polo compromiso dos responsables de levala adiante. O sea, aquí se pretendía que este fose un lugar, un antes e un despois. A partir de agora, isto vai cambiar. Unha segunda conclusión decía como o concilio úrselle á comisión que canto antes se poña a confeccionar os materiais necesarios, tanto devocionais como litúrxicos. Lóxicamente, era imprescindible para este paso tener material litúrxico e tamén devocional en galego, senón era imposible este cambio. Unha terceira conclusión dice, é vontade do concilio que nas igrexas da cidade se chegue a celebrar os días festivos, polo menos unha misa en galego, nas cidades, donde se supone que non son todos galego-falantes. O mesmo que dos demais sacramentos. Naquelas bisbarras nas que o galego é a única lingua, facer en galego todas as celebracións. As que coñecemos as aldeas ou vivimos nas aldeas, únicamente todas en galego, nos damos conta do que isto se foi vivindo. A liturxia en galego, dice tamén, ha de ser a ter a norma das demais linguas vernáculas. E dice que sexa sinxela, non afastada da lingua coloquial, e ao mesmo tempo acade unha certa dignidade literaria. Outra conclusión dice, a liturxia en galego non se remata por verter as fórmulas latinas na nosa lingua. É todo un universo cultural alleo que compre verter no noso. Resulta imprescindible a colaboración de estudosos na lingua. E, por último, a última conclusión sobre este aspecto dice, para unha ampla e fonda laboura compre reestructurar a Comisión da Liturxia en galego, incorporando a ela liturxistas, biblistas, músicos, antropólogos, etc. Isto comporta maior dedicación de persoas e medios. Bueno, pois estas conclusións, que non sei a estas alturas como nos sonan, estas conclusións están firmadas por los 5 bispos de Galicia o día 24 de agosto de 1976. Bueno, isto máis ou menos son datos, verdad? Bueno, seguindo tamén algúns comentarios daquel momento e cousas que a mí me pareceron, vou facer algunhas apreciacións críticas. Nos comentarios daquel tempo déixanse ver os continuos atrancos do seu desenvolvemento e o clima de decepción de moitas persoas das que participaron directamente e tamén das que se quedaron ao marxe.
cantidad de comentarios. Se dice, no, esto se empezou máis tarde porque hubo un atranco e tal, porque hubo tal... O sea, e os que vivimos naqueles tempos, as que o tempo de vida nos permitiu vivilo en primeira persona, nos damos conta o ambiente que rodeaba o clima do concilio, por lo menos determinados climas. Cebrián Franco, en un artigo que ten en 1976, dice que é a gran ocasión perdida. E di tamén polo medio, é papel mollado. Estas son expresións directas respecto do concilio pastoral e que recollían a opinión de todo un amplo sector de xente daquel tempo. Outros colectivos, tamén daquel tempo, que iso tamén queda constancia, pensan que solamente polo feito de mobilizar a tanta xente nos grupos, nas asembleas, nas comisións, xa pagou a pena levar adiante o concilio pastoral. Parece, este outro dato, que chegaron a participar na súa dinámica unhas 5.000 persoas, laicos e laicas, relixiosos e relixiosas e obispos, gregos e obispos. Con todo, a realidade é que casi desde o principio se foi desfreando e desfondando o proceso conciliar, que por diversas causas se prolongou excesivamente. O concilio prolongouse desde xaneiro do 68, cando se empezou a crear ambiente, ata xuño do 79. Por lo tanto, prácticamente 11 anos. O cual é demasiado tempo para manter forza na súa dinámica. Aí hubo... Deixase ver no ambiente daquela época unha maior e máis positiva participación por parte da diocese de Mondoñedo Ferrol, que veña xa de Monseñor Argalla e que colleu a Monseñor Araúso ao frente. Tamén polos comentarios que veñen del mesmo e demais, encóntrase na diócese de Mondoñedo Ferrol un liderado máis convencido e significativo do seu bispo Araúso. O sea, dá a impresión que Araúso estaba convencido de que aquilo merecía a pena, por moitas formulaciones que ten e que escribiu, a parte da homilía da que falaremos tamén deste tema. Cousa que non queda moita constancia de outros bispos. E no punto quinto intento ver unhas posibles causas que levaron a esta situación. Ben, eu diría, como unha primeira causa, que a dificultade estaba xa no mesmo que se pretendía. Ás alturas na que estamos, coa visión do que era aquel momento, nos damos conta que se trataba dunha iniciativa pioneira e moi interesante, pero excesivamente complexa para as posibilidades reais daquel momento. É dicir, non había xente, non había ningunha conciencia, estábamos en plena dictadura, os recén saídas dela, aínda facendo ese intercambio primeiro. É dicir, non había ningunha conciencia de participación por parte da xente. E iso, claro, se nota. Aínda agora o notamos, cualquera cousa que queramos organizar. Había moi pouca xente preparada para dinamizar grupos. Cousa que, como decía, no tema dos laicos, dice que participaron 600 grupos. Pero como participaron? Que pasou ali? Si non había xente realmente preparada para eso. E despois, unha cousa que creo que foi moi importante, que faltou un liderado significativo para levar adiante o concilio. Un liderado
concretamente uns obispos, que tuveran vontade real de que as cousas cambiaran. Eso tamén a faise ver. Hai causas, incluso tamén aquí, obxectivas. É dicir, a morte rápida do cardeal Quiroga, no 71, o sea, recén empezado, aínda non empezara propiamente o concilio, que fora verdadeiro mentor da iniciativa. O sea, cando viñeron recóllese que cando viñan do Vaticano II, o cardenal Quiroga viña encantado, viña con moitas ganas de vivir aquí en Galicia, en toda Galicia, o que se acababa de vivir no Concilio de Roma. Bueno, pois, Monseñor, el cardenal Quiroga, morre en 1971. A incorporación de Suquía, no 1973, foi quen levou adiante propiamente toda a dinámica do concilio. E o nomeamento como arzobispo Rouco Varela en 1984, que foi quen, de alguna maneira, recolleu o froito do concilio e, polo tanto, había que levar adiante as conclusións. Pois, sinceramente, creo que non axudaron ao entusiasmo que era propio daquel que necesitaba aquela ocasión. Ambos os dous estaban moito menos identificados coa causa. Isto traslúcese nos escritos e, sobre todo, traslúcese na experiencia vital que tivemos naquel tempo e que se recolle do que se escribía naquel tempo. Outro tema que creo que foi moi sangrante, diríamos, non se contou prácticamente co sector máis progresista da Igrexa. Todo este sector do que nos falaba Lois, de que organizaron, de que foran os sitios, de que bebían de todas as fontes, todas esas persoas que estaban realmente con ganas de galeguizar a liturgia, de galeguizar de Galicia, é dicir, que estaban en unha igrexa en Galicia de outra maneira e que buscaron modos por todos os lados, non participaron no Concilio Pastoral de Galicia. Non me atrevo a decir que pasou, porque sí que podo sospeitar. É dicir, por un lado, hubo exclusións claras e, por outro lado, hubo abandonos claros. En donde está, eu aí xa non me quero meter demasiado. Tivo tamén unha influencia negativa a interferencia e conseguinte supresión aquí en Galicia da segunda parte da Comisión Conxunta de Bispos e Cregos. Coincidiu isto, con que tamén lo nombrabas ti, la Comisión Conxunta de Bispos e Cregos, que foi moi entusiasmante, según parece, en súa primeira etapa. Según parece, porque eu recordo, Andrés, que ti chegabas de Madrid feliz e todos os de por aquí andaban encantados de todo o que se falara, de todos os plans que había. Pero esa comisión conxunta tuvo un segundo momento xa cada uno na súa diócese. Aquí, como se estaba preparando o concilio, suprimiuse. Por lo cual, os que estaban tan encantados con la comisión conxunta que se iba a celebrar aquí en Galicia, se quedaron, chamémoslle, un pouco frustrados, porque se encontraron que estaba suplido por algo que tampouco les acababa de convencer. Bueno, eu aquí teño unha nota persoal que desde que me sentei aquí estou pensando se a vou decir ou non a vou decir. Pero, como xa me estou entrando un pouco en tal, vou non decir. Seguramente non estades de acordo. Pero me da igual. Digo que é unha nota persoal e de ahora, a modo de desafogo.
E digo, despois de poñerme en contacto co vivido naquel tempo, porque queirades que non, ao facer isto tan obxectivo, eu non o vivín obxectivamente, o vivín apasionadamente, porque o vivín así no seu tempo. Entón, me recordou todo aquilo vivido, non? Tamén despertáronse a min, eu participara na primeira etapa e despois fun das que abandonei. Me pregunto que me pasou a min tamén ali. Pois despois de poñerme en contacto co vivido naquel tempo, quédame unha palabra que oigo que algunos lo dicen, un sentipensamento. É dicir, un sentimiento que a su vez é pensamento sobre a significatividade do Concilio Pastoral de Galicia. A propósito dese dito tan coñecido, creo que a caída das árbores de aquel momento, es decir, as decepcións, o fracaso de expectativas, o pouco acerto en outros momentos por parte duns e doutros, a falta de diálogo verdadeiro coa xerarquía, as exclusións de persoas significativas. Es decir, estos eran como, en aquela inmediatez, eran árbores que iban caendo. Pois creo que esa é unha sencilla desafogo. Que esos árbores que caíran non nos permitiu captar a beleza e significación do bosque. Me pregunto se non se nos pasou de largo algo que non fomos capaces de captar. É unha pregunta. Naqueles anos vivimos a experiencia por primeira vez e de momento que eu saiba a última, dunha igrexa galega, estou falando desde unha perspectiva institucional, non estou falando dos coloquios e todo iso, que xa sei moi ben como é. Pero desde unha perspectiva institucional é a primeira vez que a igrexa galega, que unha igrexa galega que en medio dos seus defectos, mentalidades diferentes e inconsistencias, se plantea a súa pastoral conxuntamente nas 5 dióceses, coa participación da vida religiosa e dun número significativa de laicas e laicos. É a primeira vez, según parece, e desde entón que seguimos vivindo a última, en que hai planteamentos conxuntos e serios, como tal planteamento, das 5 dióceses. É dicir, que chega a uns acordos firmados por os 5 bispos de Galicia. É dicir, eu cando vexo, sigo o desafogo aquí, cando vexo que está pasando cos seminarios, que está pasando os seminarios dispersos, con la cantidad de, en un momento donde ante Galicia cada diócese busca su propio sair adiante. É dicir, con isto que está pasando, pregúntome, e o pregunto con unha certa situación nostálxica, se non fomos capaces de valorar e de aprender algo que se podería ter feito de mellor maneira, posiblemente en outro momento. Bueno, hasta aquí o desafogo. Queda claro cual é, non? Bueno, é verdad que xa a estas alturas da vida eu teño a tendencia de poñerle nota esperanzada ás cousas. E iso pode ser unha nota esperanzada. Porque se algo pudo ser nalgún momento, é posible que tamén poda ser noutro. Se non da mesma maneira, evidentemente non desexable, pero sí de outra. Bueno, pois direi entón unhas palabras sobre a carta pastoral. A carta pastoral de Monseñor Araújo chamábase así: a fe cristiá ante a cuestión da lingua galega. Un primer punto dice: data e situación na que se escribe esta carta pastoral.
Esta carta está escrita na festa de Pentecoste, en maio de 1975, cando remataba a segunda etapa do concilio pastoral que tratou dos laicos na Igrexa e no mundo. Polo tanto, foi antes de que o concilio tratase o tema do galego na liturxia, que, como queda visto, foi na terceira etapa. En canto á situación política, faltaban aínda uns meses para que morrera Franco. He de destacar que cando no mes de maio de 1975, isto lo digo en honor a SEP, o Boletín Oficial da Diócese de Mondoñedo Ferrol publica esta carta, o grupo integrado en SEP propúsose facer a publicación e espallamento deste documento nas edicións do Adro. Según recollo en algún sitio, inmediatamente se puxeron en movimento para poder publicar esta carta. E, de feito, eu onde tomei os datos da carta é da edición do Adro. Bueno, non pretendo... empecéi máis tarde. La carta de Monseñor Araújo posiblemente es así que máis ou menos a recordamos, non? El empeza facendo unha descripción da situación da sociedade galega naquel tempo e como isto é un desafío para a Igrexa. E dice, a sociedade galega parece mostrar nos nosos días unha sensibilidade crecente ante todo aquilo que se refire á súa propia personalidade. Por todas partes despunta hoxe en Galicia como un espertar da conciencia comunitaria. Vaise estendendo a convicción de que formamos un pobo dotado de personalidade propia. Os que vivimos aquel tempo creo que somos conscientes desta conciencia que había e que se falaba tanto. Este fenómeno social, esta nova conciencia que toma Galicia, dice Monseñor Araújo, representa un desafío á Igrexa galega de hoxe. O espertar da conciencia colectiva é un claro sinal dos tempos, do que falara moito o Vaticano II, na nosa sociedade galega. Pensamos que, en boa medida, a Igrexa galega é consciente deste reto que lle lanza o presente e que no seu concilio pastoral está tentando de darlle unha resposta axeitada. É moi significativo que Araújo dice Deus quera que acerte. E sigue dicindo, aquí propoñémonos analizar unha das facetas do fenómeno que é a faceta cultural e especialmente a cuestión da lingua, núcleo no que se condensa a cultura dun pobo. Ante este fenómeno, a Igrexa faltaría a súa misión de ser presenza o sacramento de Cristo no mundo se non procurase esclarecer este manifesto sinal dos tempos á luz da súa fe. E se pregunta, que nos di a nosa fe cristián? Cal debe ser a actitude dun cristián ante a cuestión da nosa lingua galega? Bueno, sigue estudiando un pouco por miúdo todo isto, e dice, despois de analizar máis polo miúdo a situación da sociedade galega e da Igrexa galega nese momento, xa cara ao final expresa a súa visión esperanzada. Pero podemos estar ledos de que nos toca vivir un momento de graza. Debemos considerar un sinal da asistencia do Espírito o feito de que a actitude eclesial con respecto á cuestión idiomática estea mudando visiblemente. Dice Arau. Esa cara ao final fai unha chamada aos cregos, permítasenos exhortar os sacerdotes a que adopten con convicción a lingua galega para o seu labor apostólico en todas as súas facetas e concretamente no terreo litúrxico, cando se trate de comunidades de galego falantes.
remata a carta o día de Pentecoste cunha cita dos feitos. Dice: as xentes que acudiran a Xerusalén de diversas rexións do mundo sentiron resoar no fondo da súa alma a predicación dos apóstolos, porque dicían: ouvímolos falar cada un na súa propia lingua, na lingua na que nacemos. Isto non é propiamente dos feitos. Das maravillas de Deus. O significado da carta pastoral, eu diría, tampouco non hai un estudio moi a fondo, pero que o contido, a linguaxe da carta, recorda, aínda que o faga máis tímidamente, o modo de falar daqueles anos nos ambientes progresistas e galeguistas. Decíamos máis ou menos estas cosas, pero levándoas con moito máis forza. Neste sentido, Araújo non descobre nada novo, nin de especial trascendencia para hoxe. Con todo, situado naquel momento e tratándose dun bispo, resulta moi valiente a súa postura. De feito, é curioso, empeza a súa carta pastoral con unha carta con minúscula que dice que vai dirixida aos seus irmáns, que eu mirei un pouco, debe ser os diocesanos, porque dice queridos irmáns. E dice: hei de confesarvos, le dice aos seus diocesanos, humildemente, que tiven as miñas dúbidas e o meu medo en facelo. Supoñía que as miñas palabras podían ser mal entendidas por uns e instrumentalizadas por outros. Todo isto fíxome plantexar a fondo o problema á luz do Evanxeo, coa única finalidade de esclarecer cal debería ser a miña actitude pastoral. Bueno, só unha consideración. Digo, mirada desde hoxe esta carta coa perspectiva do tempo e comparando coa presenza pública dos nosos bispos respecto da lingua nestes 59 anos, atreveríame a dicir que a actitude de don Miguel Anxo resulta exemplar e profética. Unha actitude que, a súa vez, resulta coherente coa súa postura activa e positiva no concilio pastoral, como vimos no apartado anterior. Bueno, e a modo de conclusión, digo aquí non pedida, voume atrever a facer unha pequena comparación ca situación actual. E fágome a pregunta: o que se viviu na Igrexa no tempo da transición aporta algunha luz ou nova esperanza ao momento actual? E digo 4 ou 5 cousas. Por un lado, a deficiente utilización do galego na liturxia segue a ser un desafío forte e, polo tanto, pendente a la Igrexa galega de hoxe, como recordaba Araújo en 1975. Temos xa prácticamente todos os libros litúrxicos en galego. Esta foi unha das conclusións do Concilio Pastoral. Por outra banda, é un dos requisitos imprescindibles para normalizar a liturxia en galego. Para utilizarlos, para tener, basta querer. Temos os requisitos para facelo se os que o fan queren. Outra cosa que a min me queda como aprendizaxe para hoxe, como colectivo, non a mí personalmente, sino un pouco como Igrexa, non? Dada a inercia e pasividade da utilización do galego na liturxia por parte, en xeral, dos cregos, para poder dar pasos efectivos neste punto, a Igrexa necesita que os bispos o vivan con convicción e o promovan de maneira clara, decidida, e a mí me salió a palabra empeñativa. Resulta que me lo marcó el ordenador porque no existe. Pero creo que se os obispos non se empeñan realmente en que isto se leve adiante, é tal a inercia na Igrexa
e la inercia un pouco no ambiente, non? O meu entender, é moi necesario que os cregos entendan ben, o sea, que o teñan claro, que o seu bispo desexa que se utilice o galego na liturxia, tanto na Eucaristía como nos demais sacramentos. Mentres isto non o teñan claro, non sei, os cregos que estades aquí igual non o veis, pero en xeral, mentres isto non se teña claro, é moi difícil que isto cambie. Estamos nun momento que pode ser unha oportunidade. Aquí ven o golpe de esperanza. Hai un bispo novo en Mondoñedo Ferrol que se mostra sensible a este aspecto. Non tardará en nomearse un novo para Tui Vigo. Digo porque me parece que xa ten os anos. Que esperamos estea na onda do Papa Francisco. E, sobre todo, temos un novo arcebispo en Santiago, don Francisco Xosé Prieto. Esta circunstancia, unida á chamada de Roma de unir os seminarios, que é un tema pendente, como ben sabemos, pode ser unha ocasión para un cambio significativo da actitude dos bispos de Galicia e de darlle unha maior entidade a la provincia eclesiástica de Compostela. É dicir, que realmente a Igrexa se faga galega no seu conxunto e non só parcializada en las 5 dióceses. E, por suposto, a potentación do galego na liturxia como algo que pide a globalidade de Galicia. Para, ao meu entender, esta é unha gran lección que nos pode deixar o Concilio Pastoral de Galicia. Vou comer con os meus caramelos, perdonare. Muy ben. Gracias. Sí, faime falta, Moitas grazas, Pilar. Imos co último tema, que é o da revista Encrucillada. As iniciativas das que estamos falando a veces van encadeadas unhas nas outras, non? A revista Encrucillada está encadeada aos coloquios de parroquias. Nas conclusións dos coloquios de parroquias fálase da necesidade de publicar unha revista de pensamento cristián. De feito, no ano 1974 faise unha proposta á editorial SEP para a publicación desa revista. SEP estivo vinculada á revista Encrucillada, aínda que non de maneira protagonista, é dicir, o grupo de Encrucillada foi sempre autónomo. SEP realmente o que fixo foi a tramitación para a aprobación da publicación da revista. Foi un traballo que fixo directamente Kiko Domínguez, todos os trámites administrativos os fixo el persoalmente. Foi un proceso dificultoso que parece que houbo aí uns meses nos que a situación se empezou a mover e foi posible finalmente chegar á aprobación, que foi uns meses nos que estivo de ministro de Información Pío Cabanillas, que
que era moi amigo de Alfonso Zulueta. Entón, aí estivo, parece ser, a clave de que finalmente a aprobación da revista saíse adiante cando antes había moitos problemas para dar esa aprobación. Ben, para falarnos de Encrucillada temos o profesor Andrés Torres Queiruga, fundador, primeiro director da revista e creo que tamén responsable do título. Un título, por certo, moi evocador e inspirador. A palabra encrucillada, tanto na cultura galega como na cultura galega relixiosa, ten unha significación ben importante. Andrés Torres é doutor en Teoloxía pola Universidade Gregoriana de Roma e doutor en Filosofía pola Universidade de Santiago de Compostela. Asusta casi ler o currículo de Andrés, así que non vou pasar así e dicir 4 cousas, non? Foi profesor de Teoloxía no Seminario de Santiago e tamén no Instituto Teolóxico e profesor de Filosofía da Relixión na Universidade de Santiago. Membro numerario da Real Academia Galega, que se oín decir que o leva con moito orgullo e con moita emoción. Foi membro do plenario do Consello da Cultura Galega, recibiu diversos premios pola súa obra, da que vou destacar moi poucos títulos, porque ten así como uns 30 libros, pero permíteme que destaque Recuperar a salvación, Creo en Deus Pai, Recuperar a creación, Repensar o mal. É dicir, son obras que todos sabemos emblemáticas do pensamento teolóxico, non en Galicia, senón do pensamento teolóxico, así, sen máis. Ben, Andrés, fálanos da revista Encrucillada. Pois boa tarde a todos. Gracias por poder estar aquí falando. Tamén, de alguma maneira, tamén foi a miña casa un tempo, e sigue sendo, claro. Estamos cansados todos, eu al menos estou moi cansado, porque eu son emotivo falando e son emotivo tamén escoitando, estou casi agotado, porque a máis realmente escoitei tantas cousas. E entonces, por outro lado, o tema da revista non é especialmente especial, diríamos. Ben, entón vou primeiro facer unha alusión ao contexto xeral, incluso vou a subir, vou a ir alá totalmente atrás. Cando eu chegaba aquí a Santiago, que a miña ilusión de traballar en Galicia e tal, escribir un pequeno ensaio sobre a Igrexa galega e a estruturaba así un pouco, casi pedánticamente, acudindo a unhas categorías de Hegel. Dicía, bueno, se miramos a longa historia da Igrexa galega, de Galicia, da mesma Galicia, vemos que hai un momento, que diría Hegel, que estaba en sí, hai unha realidade en sí. A Igrexa galega primeira, o cristianismo en Galicia, estableceuse moi ben. Colleu forza, tivo escritores, tivo incluso un reinado tal, e realmente tivo forza. Incluso chegou ao medioevo con unha certa prestancia grazas ao Camiño de Santiago. Pero logo pasoulle, como pasa moitas veces na historia, que empeza a estar fora de si, empeza a perder a súa esencia, que é cando os reis de Galicia desaparecen, Portugal se sepárase, os gobernos aquí impóñenos desde Castela e tal. Entonces, Galicia é unha realidade que realmente está extrañada, non vive da súa sustancia, senón que todo lle chega de fora, incluso nas ordes religiosas, na política, en todo. E logo hai un momento en que empeza, pero empeza solo, que pode estar en sí e para sí. É dicir, o que dije Hegel, cando unha realidade que está alienada vai caendo na conta e entón empeza a tomar conciencia de si mesma e quere tomar as rendas do seu destino. Isto, a partir da Ilustración, en Galicia empezou a facerse con xentes como Padre Sarmiento e outros e tal. No século XIX, o renacemento do romanticismo, do galeguismo, todo isto, e realmente estamos nun tempo en que está revolto. Todos queremos ser Galicia, dámonos conta que non somos o que queríamos ser, pero tampouco renunciamos. María Pilar acaba de decir o feito do Concilio Galego foi un momento dos poucos en que realmente a Igrexa galega se sentía galega, porque hasta agora, incluso hoxe,
Os bispos, cada un hai ao seu lado, non hai unha pastoral galega de conxunto, non hai un ideal da Igrexa galega. Eu non sei se nesta esperanza que María Pilar ao final manifestaba, que ha chegado un novo arzobispo, si se empezará a ser, cando din unha provincia eclesiástica na Igrexa indica toda unha organización seria, é unha Igrexa moi concreta e tal. Creo que tiña que ser aquí a Igrexa en Galicia, pero que non é o que non ten. Bueno, entonces este é o panorama onde vai a inscribirse a revista. Pero, bueno, antes vai a encontrar na mesma Igrexa tamén unha renovación forte, non me meto agora, pero a Igrexa tamén estuvo moi fora de si mesma a partir da Reforma, a partir das guerras de religión, e chegou no Concilio Vaticano II, despois dunha crise tamén, da crise antimodernista, de poñerse contra a cultura, foi moi forte dentro da Igrexa, toda a teoloxía, todo estaba moi vendido. Pero o Concilio Vaticano II foi tamén un momento de querer estar en sí e para sí. É un momento en que a Igrexa Católica, despois de estar contra os protestantes, de estar contra a cultura moderna, de estar un pouco illada de todo, quere dicir, bueno, queremos estar a facer unha Igrexa do mundo e unha Igrexa para o mundo. E, de feito, o documento máis importante do Concilio foi o documento Igrexa Mundo, en que a Igrexa recoñece que se ten unha misión é estar metida na xente, estar metida na realidade do mundo, preocuparse dela e anunciar aí o que ela pode aportar a súa dimensión ao mundo global, e por eso de Igrexa Mundo, nada de condena, senón a ver se temos algo que denunciar e algo tal. Bueno, isto foi unha renovación que os que a vivimos, sobre todo desde dentro, eu vina moi a fondo desde a teoloxía, claro, foi unha revolución moi forte. O concilio, máis do que el pensaba, porque claro, o concilio foi, cando se conoce un pouquinho a historia da teoloxía, era unha enorme novidade, pero non tiña aínda forzas para asimilar o cambio que tiña que facer. Ainda estamos asimilando. É dicir, o Concilio Vaticano II foi unha revolución, pero como proposta que non era aínda capaz de asimilar. E, de feito, ademais, tivo a desgraza de que, acabado o concilio, a partir de Paulo VI, que xa empezou a ter medo, Paulo VI era un home moi demócrata, moi espiritual, pero moi medroso. Eu, en Roma, vivía con Monseñor, cando fixen a miña tese, que me dicía, mira, Andrés, o único que cando vai falar con Paulo VI lle dá un pouco ánimo son eu. Todos van ali a dicirlle que a Igrexa vai ao tacho, que isto non pode ser, e era un home asustado. Bueno, pois todo isto creou un ambiente que logo chegou Paulo II, chegou Ratzinger, e foron 30 anos de apagar todo o que quería ser a Revolución Conciliar. Todo isto nós vivimos, porque a Encrucillada vai nacer neste ambiente onde vai a intentar reaccionar. Antes da Encrucillada temos aquí un fenómeno moi bonito, a revista Logos, que realmente, que eu estou repasando ahora un pouquiño, o que nós pretendíamos ao fundar a Encrucillada, prácticamente todo estaba dito en Logos, normalmente con outro estilo, non había o estilo posconciliar, por suposto, pero danse conta de que a Igrexa galega está gobernada desde fora, que é necesario unir a todos os galegos, que é necesario meter a cultura galega e o idioma galego en todo. Eles son os que proxectan traducir a Biblia, traducir os liturgos litúrxicos, facer oracións en galego. Todo isto está na revista aí, que ademais o que lle dera o nome fora Amo Rival. Tamén retrata Amo Rival, Logos, o Logos, Amo Rival, pero había aí moito interés, aí había moito seglar, porque era fundamentalmente seglar, pero estaban os grandes curas daqui, que había aquí. No mundo eclesiástico non era de teoloxía moi avanzada, pero eran serios, sobre todo en historia, había aquí sabios, sacerdotes, todos estaban metidos. Realmente, Logos foi un bo pródromo de encrucillada. E nós, de alguna maneira, pois sempre tivemos a sensación de ser un pouco os heredeiros, porque Encrucillada Logos que foi interrompido totalmente. O posconcilio, aquí vivimos, é imposible pensar en Encrucillada sin todo o movimento do posconcilio que acabamos de analizar en todo o anterior, e realmente o concilio pastoral, que é curioso, foi posiblemente, eu non sei se no mundo, certamente en España, foi o primeiro concilio que se fixo despois do concilio. É dicir, o cardenal Quiroga, que era un home
Eu non vou decir que fora un grandísimo cardeal, pero un home apostólico, un home comprometido con Galicia, que traballara en Logos, ten artigos que fundaba, como era Fernando F. Pazos, Quiroga, Palacios, el foi traballar en Logos. El era un home que sentía galego, a min defendíame, cando atacaron ao chegar aquí pro galego, el foi o que me apoiou, e no fondo, prohibíndome falar, notei que me dicía que si sigue adiante, non hai... Ben, e el tiña interese, quería facer algo, e vese que chegou entusiasmado do concilio e realmente quiso facer aquí algo. Non sei se el mesmo aquí sería capaz de facelo, porque de feito, cando empezou a moverse o concilio, el pon xa ao frente o padre, como se chamaba o padre Sesuí? Pois que realmente moitos de nós comprendimos que xa non tiñamos nada que facer porque empezou a pechar a cousa e o concilio naceu con a parte esta inquieta da Igrexa, sentímonos excluídos e nós tamén, quizá, equivocadamente, tamén nos excluímos. Entón, o concilio empezou moi sesgado, non querendo realmente ser verdadeira renovación, aínda que logo, desde Ferrol, sobre todo, con Araújo e tal, a Igrexa Ferrol foi en Galicia a máis viva, hai que dicirlo, tamén os dixo aí, me parece, María Pilar, non sei se tamén, e iso animou algo o concilio, pero sabimos que o concilio naceu moi eivado e pronto morreu. De feito, cando Quiroga morre pronto, el non podería, xa digo, non sei se el mesmo sería capaz, pero el polo menos era un home apostólico, era comprometido. Quiroga vivía como un pobre, como unha rata pobre no seu palacio, saíno por o que lle daban a comida. Era un home verdadeiramente apostólico. Pero, bueno, en todo caso, cando chega aquí Suquía o que fai é encontrase con un concilio que non lle interesa, comprende que non é interesante, e o que fai é intentar acabalo, pero acabalo para que acabara, non para realizalo. E logo sigue o Rouco, que hereda todo isto, pero no fondo foi unha eutanasia, eu diría unha distanasia do concilio. O concilio foi indo así apagándose, clausurado, para que non funcionase. Porque, claro, hai que ver o que significa escribir ao principio de estar aquí e dicir, bueno, unha xerarquía que non cree no seu concilio, como pode gobernar unha igrexa? No concilio dice, fai que meter o galego, que hai que facer todo isto, que tal. Todo iso non se lle fixo caso ningún. E ainda estamos nesa onda, de momento. De momento non hai unha movilización na igrexa para decir algo que o concilio, como igrexa galega, aprobou solemnemente, firmado por todos, estáse sin cumplir. Esa é unha cousa extrañísima. Aquí é unha igrexa fora de sí, indudablemente. A ver se agora, con esta nova etapa, hai que apoiar o arzobispo e hai que mobilizalo, a ver se realmente ele ten interese en unir a todos, ten que renovar o seminario, porque o seminario está nunca se pode decir, pero realmente o seminario non está galeguizado. Dentro, están máis os profesores á súa maneira, que tampouco son entusiastas, pero hai profesores aí vos e tal, pero como seminario a formación é absolutamente allea, non absolutamente, perdón, estas palabras nunca se deben usar, pero moi allea á realidade galega. Ben, pois, naturalmente, en cambio, isto estou dando a parte oficial, porque aquí acabamos de ver, coa elocuencia que fixo o Lois Ferradaz, a enorme movilización que houve na base eclesial, que realmente non existe hoxe. É dicir, eses movimentos alrededor de coloquios, todo o que era a Igrexa galega, a unión, o intercambio de sacerdotes dunha diócesis a outra, de ideas, de visitas, de entusiasmos, de iniciativas, eso foi realmente un momento moi forte, que ainda que era minoritario respecto da nosa sociedade na Igrexa, pero repercutía. E foi un momento espléndido no que cabe, pero eu, cando digo espléndido, é que se o comparo con os... Realmente non hai comparación naqueles momentos. E aí nese é cando nace Encrucillada. Encrucillada intenta realmente, en sintonía con todo aquilo, intentou de alguma maneira ser o seu órgano de expresión, de canalización e tamén de orientación, porque, claro, en Galicia tiñamos que tamén repensar o noso ser desde o punto de vista teolóxico, e é o que quería facerse. Indudablemente, isto é
Cando eu digo o contexto de encrucillada que teño aquí, bueno, pois o contexto era oficialmente tan floso que nós, ao facer apoiados, que outra coisa que dicir, había unha presencia laical, de crentes laicais, sobre todo en Vigo, Pontevedra, que foron os que nos animaron e nos apoiaron en todo. Pero, nós, ao fundar unha revista teolóxica de pensamento cristián, estaba Suquía reinando, e nós fixemos, nunca nos lo perdoaron, unha asociación laica, civil, porque nos demos conta que se estuvera sometida á dirección eclesiástica non poderíamos respirar. Por eso Encrucillada non foi nunca unha revista da Igrexa, foi unha revista eclesial, porque todos aí non tiñamos outro interés, pero tuvemos que darlle esa independencia para sentirmonos libres e poder tal. Por eso fixemos unha asociación civil, sin apoios, por tanto, a Encrucillada. Os únicos apoios que tivo foi que a Xunta durante un tempo suscribía gratuitamente, é dicir, gratuitamente para tal, e pagaban as suscripcións para determinados colexios, etc. etc. Foi o único e un premio que me deran a min, que eu, naturalmente, comprendí que me daban a min como director da Encrucillada e entreguei o premio a Encrucillada. Foron as únicas, todo o demais vivíamos dos suscriptores e, aínda así, vaise mantendo a revista Encrucillada. Ben, entonces, a noso interés, por tanto, era recoller o entusiasmo conciliar, crear unha información religiosa, repensar a fe aquí. Había realmente un grande equipo. Eu recomendaríamos unha cousa, perdonade que me interrumpa así. Eu estou repasando estes días un pouco o primeiro número de Encrucillada que podedes encontrar, se entrades en Encrucillada pola rede, e podedes baixar o primeiro número de Encrucillada, e creo un modelo do que quería ser Encrucillada e unha realización preciosa. Aí encontraredes firmas de todo tipo, o tratamento, todo moi ben. Eu, ao final, hai de ler un pouquiño a presentación que fixera, que era a que daba un pouquiño o sentido da revista. Bueno, naturalmente sentímonos sempre moi apoiados por os laicos, todos estes, un que teño aquí, bueno, Zulueta, Xaime Isla, Paco, Kiko Domínguez, que sinto moito que non poida estar aquí pola súa enfermidade, que lle encantaría. Naturalmente, non empezaba solo Boa Nova, eu teño que facer Encrucillada, teño que facer, diante estaba Boa Nova, que se aludiu aquí no Ferrol, Irimia foi casi en paralelo, pero, claro, era outro estilo, máis popular, que querían estar máis asente, e estaba... logo nos heredamos de Encrucillada a Escola Galega de Espiritualidade, pero isto xa foi máis tarde. En que data foi? No ano 1994, en Sobrado, heredando Encrucillada. Tamén quixemos dicir, estamos facendo aquí unha teoloxía e unha pastoral na revista, convén tamén dar unha manifestación xa de tipo teolóxico e espiritual. En aquel momento Sobrado era tamén unha ilusión. Cando chegaron os de Sobrado foi realmente un mosteiro que sintonizou. Había ali o gran prior, como era Salvador, un gran prior. Nos fixemos visitas ali, fixemos plans ali, fundamos a Escola de Espiritualidade, todo en conexión con Encrucillada e con todo isto para ir creando esta Igrexa galega, esta sensación de Igrexa galega que viva en sí e para sí. Ben, entonces, por que unha revista? Bueno, indudablemente, unha diocese, eu diría, unha Galicia como Igrexa, debía ter pensamento. Das cousas, se eu teño unha sensación de fracaso neste sentido, é pensar que posiblemente Galicia sea en España a única nacionalidade, non posiblemente, realmente, a única nacionalidade, o único territorio con unidade eclesiástica forte e histórica que non ten unha facultade de teoloxía, nin camiño de a facer. Incluso estamos vivindo, eu diría vergonzantemente, aquí non, ainda que se confunde moito de vergonzoso e vergonzante, aquí é vergonzantemente, estamos dependendo de Salamanca para ter uns medios títulos, un control que veña a examinar aquí. É realmente unha cousa verdadeiramente vergonzosa, non? Bueno, pois que en Santiago non haxa realmente un centro de pensamento religioso. Temos unha universidade, temos 3 universidades. Son 3 universidades. E non temos unha miserable facultade de teoloxía.
que isto é unha cousa triste, claro, como a Igrexa pode dialogar a nivel cultural con toda a cultura, con toda a renovación que hai, cos desafíos culturales, sociopolíticos, etnolóxicos, lingüísticos, todo, realmente é unha pena. Bueno, pois realmente Encrucillada, de alguna maneira, quere ser algo, porque hai unha revista, teño que recoñecelo, unha revista Compostelano, que teño que falar deso, que é importante. Perdón. Houve un momento en que se quiso aquí facer unha facultade. Estaba eu en Comillas, e xa me chamaron a min, estando eu estudiando en Comillas, xa vin aquí comprometido para ser profesor desa facultade. O cardenal Quiroga encargara a un canónigo, Rei Martínez, acompañado por Barreiro Fernández e Silva Costollas, de preparar unha facultade teolóxica en Galicia. Bueno, tivemos aquí unha facultade teolóxica hasta o ano 31, que acaba, tamén morre a Morrival o ano 30, era o único que a podería soster, pero foi unha cousa de Roma que acabaron cas distintas facultades, deixaron poucas. Estou malungando, ti avisas o tempo. Bueno, quero dicir que houve o proxecto da facultade e iban bo camiño, xa digo, a min chamaronme estando estudiando en Comillas, xa me chamaron, estaban preparando o profesorado e invitando de todas partes, pero houve a desgraza que eu non sei que nos pasa aquí, o Rei Martínez, que era o que levara a persoa de confianza, un canónigo de plena confianza do cardinal, a quen el lle dera todos os poderes, perdeu a cabeza, puxose enfermo, a familia levouno para Madrid e aquelo quedou cortado absolutamente. Eu tive a intuición de que houve un momento en que Suquía, cando estivo aquí, comprendeu que eso podía ser unha baza, pero de repente, toda a miña suposición, pero creo que estou no certo, captou que en Roma eso non interesaba e abandonou totalmente ese proxecto, até hoxe non hai ninguna posibilidade de facer, non sei se habrá no futuro, pero tamén é verdade que a estas alturas naquela aínda había unha potencia de teólogos, tanto aquí como fora, de galegos, que podían vir aquí e facer unha facultade con capacidade de presencia e tal. Oxe, eu creo que temos moi pouca forza. Creo que ainda algo se podría facer, non só que se podría, se debería facer, porque digo que diríamos, religiosamente indigno que a Igrexa galega non teña unha facultade de teoloxía neste momento cultural. Ben, entonces, Encrucillada nace nesto, de alguna maneira supre Compostelano, está aí a revista Compostelano, formaba parte dese proceso, unha revista de altura, a súa maneira, bimestral, moi carregada porque estaba polo Instituto de Estudios Xacobeos, por lo tanto, moi sesgada pola historia, pero, bueno, aí publiquei os meus primeiros artículos de teoloxía, o sea que tamén ten atención teolóxica, etc. Agora está máis atendida pola Universidade Civil que polo que se produce na Igrexa, pero, bueno, é unha revista que está aí e que formaba parte dese proxecto de ter unha facultade de teoloxía. Por lo tanto, o que quere ser Encrucillada, de alguna maneira, por tanto, sería suplir un pouco, pero non pode, porque, ademais, estános sucedendo un pouco, que sucede en todas as revistas hoxe, incluso cristianas, porque houve estes últimos 30 anos de crise eclesial do posconcilio, é dicir, o posconcilio foi unha revolución que renovou todo, moito máis do que pensamos, eso é verdade, non estou falando mal do Concilio Vaticano II, que foi unha enorme revolución, pero foi unha sementeira que se foi moi aplanada por os últimos papas. E o Papa Francisco ahora está intentando renovar, pero está toda esa vitalidade está aí, e, polo tanto, eso había o que retomar, e deso vivimos, e eso estaba aí. Ben, e entonces, Encrucillada quere ser un pouco suplir esa falta, pero tamén é verdade que Galicia, eu sempre digo que unha das cousas que nos falta é solidez institucional. Vemos que as grandes obras, porque claro, civilmente hai moito máis, pero eclesiásticamente Encrucillada dura mentre haxa persoas que personalmente, co seu sacrificio, a leven adiante. Por outro lado, teólogos, ou non haber unha facultade de teoloxía, apenas hai teólogos formados como para levar unha revista. Estamos agora pensando, hai que renovar un pouco, porque tal,
estamos xudando a ver como pode continuar adiante. Aquí teño xente de Cruciada, sabe moi ben, estamos nunha pequena crise, eu espero que a salvaremos, pero non estou nada seguro de que se poida levar por esta falta de retroescena, de apoio institucional, de vida intelectual dunha facultade de teoloxía na que deberían sobrar profesores, etc. etc. Ben, todo isto, de alguna maneira, Logos, que xa quería facer isto tamén, o presentía, tiñan esta bella idea de que aínda non encontrou plasmación, había que unir a todos, etc. etc. Os seminarios, como vedes, é outra cousa que hai que dicila, porque temos que denunciarlo. Temos que pensar que hai neste momento 3 ou 4, creo que son 4 seminarios, con unha mínima ratio de alumnos que, por lo tanto, incluso económicamente é un desfalco, non poden estar ben atendidos, non pode haber actitude intelectual. Uns únense a Madrid para apoiar os títulos, outros estaban a Navarra, outros a Salamanca. Isto é realmente unha desfeita enorme. Entonces, sei que o arzobispo ten interese, porque ademais creo que de Roma queren unir todos os seminarios, por lo tanto, aí hai un punto de esperanza e hai que apoiarlos se é que se nos pide, porque estou dando unha visión moi negativa, non quería dar unha visión tan negativa, pero que realmente neste aspecto que a mí me tocou analizar é unha situación moi negativa. Por lo tanto, os seminarios neste momento son incapaces de crear nada, pero pensemos, bueno, casi non se debía decir, houve momentos en que para vir dar clases en Lugo viña un profesor de Madrid, pero has pensado o gasto cada semana, o gasto incluso económicamente o gasto que supón que teña que vir un profesor de Madrid a dar clase a Lugo, e que haxe un seminario en Lugo, outro en Vigo, realmente é incrível, é incrível. Ben, por lo tanto, eu teño medo a que isto sea moi negativo, pero, bueno, non estamos desanimados. A situación non é favorable, pero vemos como encrucillada, a pesar de non ter axudas externas de ningún tipo, a pesar de vivir da súa economía, que sempre temos aí un remanente que fomos acumulando, porque tivemos, hai que dicirlo, unha grande secretaria en Gracia Vidal, que morreu hai pouco. Gracias a ela, a economía de Encrucillada foise mantendo e, de momento, aínda podemos vivir, pero estamos perdendo cada ano, porque non vayas. Temos unhas suscripcións moi baratas, houve tempos en que había moitos máis suscriptores, pero isto pasa en todas as revistas. Ben, e entonces eu, xa, para acabar, para non darvos máis tal, por non explicar como funciona a Encrucillada e tal, que eso sería un aburrimento, o que vou facer é, da presentación que fixe naquel tempo, vou darvos nela unhas cantas pinceladas para ver cal era o propósito, cal era a ilusión e cal é o sentido de Encrucillada, porque eu creo que todo isto é válido, todo isto sirve e creo que é o que nos mantén os que traballamos nela. Aquí temos xente seglar, temos de todos tipos, non quero nomear xente, pero temos aquí que realmente é unha empresa feita de generosidade, feita con espírito e feita, creo que, con moita apertura. Ben, pois vou a dicir Espertar do Corpo Social de Galicia. Ora, leo a letra da presentación que ten o primeiro número. Sería un chisquiño pedante ampararse en Hegel para dicir que non hai aquí casualidade, senón estricta necesidade de ter unha revista, me refiro. A dun corpo social longamente amordazado, falado falsexado nun idioma alleo, emigrado de si mesmo, roto na súa intimidade, esgazado na súa trama social polo imposto, e xa moitas veces interiorizado, turrar de tantas cordas de guiñol, que desde fora deciden os camiños da política e os do diñeiro, os da fala e os da escola, os da cultura e mesmo os do evanxeo. O volver en sí, o voltar así, nun heroico e lucidío despertar de avangarda, o que o pobo, sufrido, forzado, avergoñado, segredamente orgulloso, todo misturado, levaba no sangue, era lóxico que ese corpo social pedira a palabra, a súa palabra, e nós quisemos darlle un pouco de palabra teolóxica. O ideal de Encrucillada. Encrucillada é un título, e quixera ser tamén unha evocación. Desde moi antigo descubriu o home a potencia simbólica, o misterio da encrucillada.
Cifra de ambigüedade onde a apertura dos camiños agacha por igual a trampa e a promesa. Lugar de decisión, onde culminan a grandeza e a miseria da liberdade. Abre camiños, pero tamén os impón, pois a encrucillada non se escolle, simplemente chegamos a ela. Fai posible a liberdade ou abrir o horizonte, pero tamén a forza, pois na encrucillada non é posible instalarse. Compre seguir adiante, arriscar o perigo e usar a promesa. Esta era a nosa ilusión ao fundar a revista. Síntoma. A situación da Igrexa Galega non é aínda excepción. Non é unha excepción. En Galicia, como tal, si acaso constitúe un punto neutral. Eu sempre digo que no fondo a Igrexa Galega tamén reflicte a nosa sociedade. Eu chego agora de Barcelona, as capacidades que teñen ali, tanto de sociedade civil como de sociedade eclesial, son absolutamente incomparables co que temos aquí. E é verdade que na mesma Galicia, pois a Igrexa reflexa tamén unha sociedade pouco organizada. Non digo, bueno, a situación non é unha excepción. Si acaso constitúe un punto neurálxico, particularmente sensible ás contradicións do presente, instancia unitaria, coextensiva xeográficamente a toda a realidade social e con forte, aínda que desigual, presencia en toda ela, vive, ás veces incluso anticipa en si mesma o carácter crucial do noso tempo. Reflecte unha sociedade, pero eu creo que neste momento, eu creo que en Encrucillada estábamos un pouco na vanguardia de Galicia, polo menos cos grupos de vanguarda. Neste momento non logramos estar. Creo que na revista nos mantemos, pero a Igrexa Galega neste momento, nos movimentos, xa non digo como tal Igrexa, non está na vanguarda da inquedanza que hai hoxe sociocultural e incluso social de Galicia. Ben, un cruceiro nunha encrucillada. Símbolo sobre símbolo. Quizáis el nos axude a pensar, non é esa, segundo Riquera, a función do símbolo, o senso específico da nosa revista. O cruceiro non se sitúa no centro da encrucillada, non se impón, ocupa discretamente un posto lateral, non marca ningún camiño concreto dos que o seu pé se abren, nin ten siquera letreiros indicadores de onde apuntan, aunque os preside a todos. O viaxeiro queda remitido aos seus coñecementos, á súa posible carta topográfica que leve consigo. E, con todo, o cruceiro non é inútil, nin está ali por capricho. O camiñante pode atopar descanso ao seu pé, sentirse confortado e animado por unha presencia ou pode renovar acaso o senso do seu camiño. Isto é verdade que quere ser unha entidade e eu diríavos un pouquiño, se podedes, animade a revista, apoiade-a para que poida continuar. E logo, finalmente, cara aos pobres. A cruz non di que camiño concreto debemos coller, pero di moi concretamente que sexa cal sexa, soamente terá validez se leva á casa dos pobres, á miseria dos asabollados, ao horizonte dos emigrantes. O crucificado non nos dá casato nin alforxa para o camiño, pero entréganos unha boa nova de liberación que anuncia xustiza, liberdade, curación e esperanza. Esperanza é a última palabra. Tal é o propósito. En canto aos resultados, non nos facemos grandes ilusións. Somos modestos, non por virtude, senón á forza. O tempo eclesial non se ofrece particularmente favorable. Detrás da revista non hai poder, nin diñeiro, nin prestixio. Trátase, ante todo, sobre todo, dunha empresa de esperanza. Isto é realmente o que ainda quere ser Encrucillada, así naceu e así quere continuar. Grazas, Andrés. Temos moi pouquiño tempo porque nos pechan abaixo a porta, pero ao mellor un par de preguntas poden caber, non moitas máis. Pero a todos, a calquera deles. Claro. Sí, Claro. Ou comentarios, claro. Preguntas, aportacións. Eu non quixera dar unha visión demasiado pesimista da situación, porque eu creo esperanza haina, pero realmente...
Bueno, parece que non, entón... Bueno, eu de feito a ponencia, a charla de Lois Ferrarás eu creo que indica, ele é un laico, por lo tanto un selar, non ten compromiso oficial ningún coa Igrexa, e vedes con que entusiasmo, con que lucidez, con que esperanza falou do que aínda é posible facer, non? E de que ele está traballando no que pode, apoiando todo isto, pertenece tamén, agora hai pouco, pertenece tamén á Encrucillada, porque queremos que nos traia o seu entusiasmo. O sea, que se poden facer cousas. E isto sería, a chamada sería a esperanza. Moi ben, pois grazas especialmente a Xosé Lago, que non está, Lois, Pilar, Andrés, e grazas a todos por asistir a esta xornada que agardo que nos dexe algunha luz. Igual algunha esperanza. Esperemos.